Fica coa bola presenta o 11 galego da xornada. 120 e derradeiro da tempada 24-25. Benvidos e benvidas unha semana máis o 11 galego da xornada. Antón Vieites, que tal? Moi boas. Que pasa? Boa noite. Todo ben? Bueno, podríamos estar mellor. Houbo días mellores, non? Podríamos estar peor. Tamén é certo. Así que sempre se pode estar O pior. universo sempre busca o equilibrio e de aquí para arriba. Último 11, Sí. Por eso estou triste. Ah, por iso. Claro. Por o do Compos non. Bueno, Por o do Compos tamén. tamén, Joder. lógicamente. Bueno, derradeiro 11 da tempada 24-25. Moitas grazas por estar aí outros 30 maravillosos 11 coa comunidade ficabolera crecendo cada vez máis, facéndose máis partícipe tamén de todos os 11. Así que, como dicimos sempre, primeiro as grazas á comunidade ficabolera, por suposto, a todos que estades detrás, sexa aquí en directo, sexa en YouTube, sexa onde sexa. E tamén, por suposto, as grazas, o agradecemento aos nosos patrocinadores, que seguimos buscando máis, non? Non teño a caixa. Non tes a caixa. Claro. Hoxe comín ovos da boa, Sí, eu non comín. Non comiche? No. Non comiche hoxe, en xeral. Sí. non me coña. A ver, meterías ya almorzo bo, Bueno, polo menos. máis ou menos. Algo. Bueno, pois o primeiro agradecemento aos nosos patrocinadores, o Exalta Centro Deportivo e tamén al Huevo de la Abuela, por suposto, a xogadores, adestradores, corpo técnico, adestradores, fotógrafos, creadores de contido tamén sobre o fútbol galego, afeccionados, en xeral a toda a xente que contribúe a formar, a conformar este 11 galego cada fin de semana. Moitas grazas, porque é un pouco Mr. Wonderful, pero sodes o verdadeiro motor de Fica o Cabola e o que nos anima a seguir cada luns, cada tempada, cada 11 galego. Moitas grazas. E dito isto, temos que falar de ovos, non? Digo eu. Sí, digo eu, non? Tiveche por aí nun... Estive na Volta a Galicia de BTT. O pior de que se acabe a tempada é que se acaban os 11. Sen dúbida, Grande, Joana. Sen dúbida. E claro, eu chegaba a Volta a Galicia de BTT o sábado pola mañá, Sí. a facer aí un par de cousas e tal, pero vamos, que non me imaginaba chegar ali a plaza ao cantón de San Roque de Meride e ver un stand del Huevo de la Abuela. Tremendo, pero espectacular. Aparte con unha pinta, subimos un vídeo de Instagram, subiche un vídeo de Instagram. Sí, subí eu, sí. Criminal, un pan bimbo aí, ovo Sí. como escalfado É que dentro. sabes o que pasa? Grande golosada. De feito, ofreceronme... Estaba Manu e Borja, estive falando con eles, que perderon, por certo, co Boi Morto e xa non teñen opcións de ascenso. Ofreceronme probalo, E que tal estaba? pero non o provei. Non o probache? Que é un pan bimbo cun ovo fritido. Bimbo, podes tamén patrocinarte aquí, no? Quero dicir, podía mancharme para todo o día, tiña Claro. que ir despois ao Carballiño. E ti que tes unha imaxe sempre que manter, non? Claro, Non sí, podías... sobre todo coa sudeira de... Non podías manter. Bueno, el Huevo de la Abuela, que estivo presente en Belide nesa Volta a Galicia de BTT, está presente en toda Galicia, na hostelería galega, no Día e no Carrefour. Son os mellores ovos do mundo, os de Melide, os camperos. El Huevo de la Abuela patrocina o bazo da xornada. E o noso bazo da xornada neste 11 galego 120 vai para un Noia que cando pouca xente contaba xa con eles, incluímonos nós Sí, tamén, sí. incluímonos nós Sí, sí. que tamén nestas derradeiras xornadas na pelexa polo playoff, pois o cadro de Iván Carril enganchase con toda a pelexa por esa quinta posición, por esa fase de ascenso, agora mesmo a 2 puntos do Arousa, iso sí, co Golaverage gañado, A prol do Noia. co equipo arlequinado, perdido co Alondras. Pero claro, esa combinación xa é máis complicada, non poderían empatar a puntos, porque está un Claro, por está, riba. claro. Está un por riba o Noia do Alondras, así que o Golaverage aí non incide en nada. E o autor do gol ante o Polvorín, minuto 80, peloteiro de Covas Viveirense, e o noso prota deste derradeiro ovazo da xornada, Aldán Naval. Que tal? Moi boas. Que tal? Boas noites os dous, como estades? Todo ben, ti que? Todo ben, a verdad. Un luxo estar aquí despois de sumar 3 puntos antes e un gol que facía falta xa. Claro, non está mellor, non está peor que nós. No, Seguro. estará ben. Que ademais está coa flechiña para arriba, Claro. levan 3 vitorias seguidas. Claro, é que
Sí, a verdade é que levamos unha boa racha, a ver se seguimos así este fin de contra o Betanzos, que nos pode dar posibilidades para, bueno, para en vez de ser un 9, ser un 10 a temporada. Sí, señor, porque é certo un pouco que decía na presentación, non? Que hai un mes con ese triunfo do Alondras no Julio Mato, pois eu creo que moita xente xa descartaba o Noia para este playoff, e incluso, bueno, comentaba un montón antes, o discurso de Iván Carril nese postpartido era un pouco, bueno, que o triunfo servía para asegurar a permanencia, que claro, tío, pensas agora con Noia con opcións aínda na derradeira xornada de meterse na fase, como cambiou a cousa, non? Sí, a verdade é que sí. Eu penso que non só no partido contra o Londra, senón que en todo o ano tampouco vían ao Noia con posibilidades de estar na última xornada para entrar en playoff, e ao final sí que o Londres perdeu un pouco o ritmo que tiña cando veo a Julio Mato, pero estamos aí con opcións. Pasa un pouco o caso que lle pasaba ao Compos esta semana. Quero decir, tens que xogar tamén con partido do Arousa Tarco Alondras. transistor, claro. Pero refírme, por exemplo, o Alondras, para que se clasifique o Noia, o Alondras ten que sacar un punto do campo da Lomba, mínimo. Claro, se o Noia chega gañando 0-4 ao descanso no García Hermáns... O sea, ti xa lle fas o plan de partido, non? É Que o descanso 0-0, claro, o incluso... que aprete o Betanzos... Ti como ves? Sí, a ver, a nós temos que ganar obligados e despois esperar a ver que pasa na Lomba. A Lomba vai apretar, eu creo que vai ser unha boa caldeira porque xoganse moitas cousas. A nós válenos vitoria do Alondras ou empate nese partido, entón no descanso igual algún que bote telefonazo pode haber por aí. Pois hai que chamar a alguén, claro que sí. A ver, sí que é certo que ti dicías antes, non? Que a tempada xa é de 9, ao final o Noia recén ascendido, 3 vitorias consecutivas, como dicía Antón agora, a tempada do Noia xa é espectacular, e agora xa se lle pode poñer a guinda para pechar o pano a unha tempada tremenda, pois benvido sexa, pero digamos que non ides a Betanzos co factor presión de ter que clasificarvos para un playoff sí ou sí, como pode ser, por exemplo, o caso do Arousa en primeiro grau e do Alondras tamén en segundo grau, que tamén fixo un equipo bo para estar arriba. Sí, o noso obxectivo era salvarnos todo o antes posible, que penso que o cumplimos con creces, e despois, como vimos que seguíamos sumando e non nos íamos para baixo e enganchámonos aí neses postos do sexto, sétimo, nunca chegamos a estar en playoff, pero moi cerca sí, por eso, ao final, pois nada, un gusto poder estar pelexando hasta o final e non estar igual 3-4 jornadas sin xogarte nada que xa é un pouco baixón. E despois, o que dices da presión, e nós vamos tranquilos, sabendo que temos que ganar o noso partido, a presión eu penso que a teñen máis eles que a nosa, verdad? E chegando moi ben a este tramo final, quero decir, porque cando unha vez pode pasar, hai 3 semanas que gañades no 90, pero cando gañades estes 3 partidos no 90, no 80 e onte co teu gol no 75 prácticamente, significa que o equipo xoven, equipo de rapaces, pois está chegando ben tamén nese tono físico que igual outros equipos non. Sí, eu penso que tamén nos pasa un pouco como lle pasa aos filiais, non? Ao final, con unha plantilla de curta idade, sí que vamos de menos a máis. Ao final hai equipos con xente máis veterana, así que lles pode facer un pouco máis larga a temporada, e eu penso que en Betanzos temos bastantes papeletas para poder levar os 3 puntos tamén. Tal e como vimos agora, con estes partidos ganando no 90, a verdad que dá unha vida increíble. Mira, andaba Hugo Losada polo chat, bo peloteiro tamén, dicía MVP da tempada, Aldán Naval. A quen porías ti? Se non te pos a ti, quen pos de top 3 de MVPs do Noia? Por importancia, por relevancia. Sei que é difícil sempre, pero bueno. É difícil, un bo compromiso, pero bueno, vou mollar. Eu diríache... Pois mira, o que meteu máis goles que foi Losada, pondríacho, e despois o que menos lle meteron a Chema tamén xo pondría. E depois teño dúdas tamén entre Mario Constenla e Facu. Non estamos ver a expulsión de Mario hoxe, o domingo, e o gol en propio do Golosada. Non estamos a ver. Non podemos ser tan Añado a Paco Allo tamén, un mítico da terceira galega. Sí, señor, que grande. Bueno, Noia... É que ten moitísimo mérito. É que dicimos, é de 9 a tempada, pode ser de 10, pero é que o Noia recén ascendido, segundo equipo que menos perde na competición só por detrás do Unión Deportivo Ourense. Ese é un dato tremendo, tremendo. Sí, a verdad que é un mérito da hostia de todo o equipo. Tanto o corpo técnico como os xogadores, creo que somos todo xente que quere crecer. Os veteranos como Rivas, Ovella, Paco axudan moito tamén a que iso sea así, porque son os primeiros que queren entrenar a tope todos os días.
De feito, tamén incluso baraxamos a posibilidade de que esta vez estar salvados baixar un pouco o ritmo, pero dixemos que hasta que haya posibilidades de estar no playoff, vamos a tope, entrenar a tope, o que tiña que vir, pois que veña, espero que sean 3 puntos ao finde, quen sabe se algo máis. Está sempre como con freno de man posto, Sí. Gañar e despois xa veremos. Coido que o comentaba tamén Iván Carril no podcast de Non Vale Furar sobre o Noia, un equipo como estamos comentando, non? Un equipo novo, un equipo alegre, un equipo que lle gusta ter a bola, pero que na terceira, que é unha categoría así tamén moi veterana, moi de veteráns, moi cadela en moitas cousas, pois podíalle pasar factura ao Noia que o ir para arriba a buscar máis goles a ese fútbol atractivo, pois sufrir as costas, non? Sufrir a portería, pero ten por aquí Antón o dato, terceiro equipo menos goleado, ademais das intervencións de Chema, que está facendo un temporadón, pero sí que é certo que sorprende, non? Que un equipo así alegre e ofensivo sexa o terceiro menos goleado da Liga tamén. Sí, a verdade que sí. A defensa, moitísimo mérito, porque de feito, segunda xornada, creo que é na casa, que Iruga rompe cruzado, xa é unha baixa máis na defensa, despois outra baixa Adrián Maroñas, entonces quedamos así un pouco sin esas dúas pezas que poden ser clave durante a temporada. Bueno, xa ves, ao final o que sale faino moi ben, saliron tamén a xente que é máis nova, como Pedro Arufe, por exemplo, ou Rubi, como poden ser, que están facendo un temporada increíble. A verdade que é un mérito increíble. Pregunta Jatalim, que por se non o coñeces sempre está metendo o dedo aí un pouco na ferida, sempre fai aí preguntas un pouco quentes. Pregúntalle como leva que sendo canteirando Celta o adestre un canteirando Depor. Moi ben, a verdade. De momento pouco se falou diso, verdad? Pero, a ver, penso que ten elas de perder, porque estamos Hugo Losada, está Facu, estou eu, está Arufe. Penso que igual entre todos lle podemos mínimo facerlle pupa. Xa non saca o tema por medo a iso. Bueno, imos ver o gol, non? E que teño tamén aí curiosidade do remate en sí, unha xogada aí pola banda esquerda entre o propio Hugo Losada que comentábamos agora e tamén Axel, que o que che dá asistencia. Con que rematas? Porque hai unha reviravolta aí medio curiosa. Sí, dolle co tacón da perna izquierda. Meto aí un pouco o pé onde vexo algo de sitio e tuve suerte que vai para dentro. É curiosa a acción, É un recurso, Sí, é un recurso totalmente. Sí. De feito, o míster sempre me dice que teño que chegar á área, que para los mediapuntas son dianteiros, entón dixe, mira, non podo acabar a Liga con 2 goles solo, que senón igual non teño nin a renovación en Noia. Quen pon o centro en de parte izquierda? Axel. Sí. Axel. Está con luvas en Noia en pleno mes de maio. Leva... Agarda que está María Levo suscribíndose. Isto é como cando Gerard Romero lle fixo a Luis saca. Suárez. Aguanta. Estamos igual. Que se suscribiu aí María Levo, moitas grazas. Vaya xornada final Arousa Londras Noia, dixo María Levo que se suscribiu co Prime. Moitas grazas por apoiar a Figa coa bola. Preguntaba entón se Axel levaba guantes. Mira que co de Lamín agora está dando a turra que se pincha algo ou non. Miña naya que están dando, O que leva guantes era Losada, térmica e guantes. Igual tiñamos 20 grados no partido o domingo ás 6 da tarde en Noia. Pero tamén che digo que estuve toda a semana enfermo, entón iba un pouco cos guantes, ca térmica e ca lengua de fora iba xa. Ten excusa, entón. Mira, preguntaba Jairo López tamén no chat que explique o gol en propia contra o Viveiro. Os meus amigos de Maturre co gol en propia contra o Viveiro, claro, son dali, partido contra o Viveiro na casa, que solo perderamos Ourense a Londres, chego eu, despois ao final nata, gol en propia. Que siga mañá, ou que si tal, joder, xa me van a dar toda a semana con isto. Pero bueno. Bueno, pero o bo é que se ibas por Viveiro a xente ia agradecer, non? Sí. Aí está el Dan, que mira... Sí, que... despois do partido fun para a casa e xa dice, a xente dando máis gracias pouco máis. Falábamos de ti, de Hugo Losada, xente con moita xuventude. Eu creo que este Noia... Falábamolo antes de empezar o directo. Creo que mola xogar neste Noia precisamente por iso, non? Porque en canto a xuventude e esa mestura coa veteranía hai moito entendemento, tamén polo gusto polo balón. Eu creo que xente con moitas ganas de reivindicarse tamén e de ter minutos importantes en terceira. Sí, eu penso que sí. De feito, os fichaxes ben vistes que foron xente moi joven, igual con non os minutos que alguén lle gustaría en terceira, xente que ven xogando moito e moi ben en preferente. Son os fichaxes que funcionaron, e así se nota, non? Xente con ritmo que
pois xornada tras xornada vai madurando, vai mellorando, ao final os resultados chegan. Son as fichaxes que ten que facer un equipo recén ascendido. Que coller eses xogadores que destacan na preferente para tentar salvar a categoría. Pero de salvar a categoría, chegar con opcións de playoff na última xornada, hai unha distancia importante. Ten que haber direccións deportivas tomando moita nota en Noia, iso é así. Non o podemos negar. Por que equipo... É verdad, que Antón xa quere barrer pa casa, para reforzar o compost do ano que ven xa. Moitas amistades no Compos e, a ver, ahora igual o teléfono ainda non sona na casa Compos, pero, bueno, sitio atractivo non só pa xente de terceira, sino xente que segunda ref non te este tendo tanto protagonismo ou incluso filiais que tampouco conten con esa xente, penso que é un bo destino. A nivel individual, a nivel persoal, no teu regreso a terceira despois dese paso tamén polo Sigüeiro, salvo por sanción, que vimos aí algunha expulsión e cumpriche ciclo tamén, xogache prácticamente todos, o sea que tamén a nivel confianza, máis alá de que o adestrador xa do Dépor e ti do Celta, entendemento tamén moi bo, unha peza fundamental neste Noia. Sí, a verdad que encantado con ele, con todo o corpo técnico, a verdad que con moita fame, moitas ganas de crecer tamén, igual que a nós, sí, levaba, por exemplo, os anos que estive en terceira non acabei de xogar todo o que me gustaría, tamén tiña bastante competencia, como en Somodas tiña Pablo Rey, por exemplo, entonces era un pouco difícil, non? Pero sí, encantado cos minutos, cos oportunidades que tive este ano, e penso que as puiden aproveitar e axudar o equipo da mellor maneira. E agora que? Agora hai que buscar o pleo. Hai que buscar o pleo. A ver, como é posible, habrá que buscarlo, non? A ver, eu creo que... Que? Pa outro ano en terceira a este nivel, eu creo que estás seguro, e despois, home, se non é con Noia, algunha chamadiña aí... O que pasa é que xa non eres sub-23, non? Xa tes 24. Non, xa non. Xa este ano xa non o fun. E que tal? Notache algo así diferente? O día que cumpriche 24 non notache así algo... Aí notei que igual o teléfono empeza a sonar menos, pero tamén o que sona é por interés de verdad. Claro, porque che queren de verdad, non por ocupar a ficha, que eso tamén pasa moito. Claro, eso tamén hai que terlo en conta, que moitas veces eso pode ser un factor que despois non pode incluso perxudicar. Non sei se o dis porque creo que é algo que che pasou a ti, que por vir de canteira Celta... No. Nos sitios nos que estive, a verdade que estive moi contento, ningunha queixa de nada, nin penso que naiden me ofreceu algo por ser sub-23, pero sí que pasa. A xente polo chat está coa miña teoría de que... A ver, explica a túa teoría. A teoría de que o Noia non pode ir a descanso gañando 0-4. Dicía Madia Levo que se o Noia vai gañando, o Alondras vaise deixar levar, porque se gaña o Noia, o Alondras xa non ten nada que facer, claro, porque sacades un punto. Entón esa é a teoría de Antón, que tedes que aguantar ata 80, como esta fin de contra o Polvorín. Sí, o Compos aí é maravilloso o teu plan, tiñalo deseñado e... Teño a culpa de que o Escobedo me dedica a outro, pero senón o plan era perfecto, chegou o descanso palmando. Sí. Era perfecto, pase que o Llanera, bueno, o Llanera nada. Aí están. Non hai plan, non Non hai plan. Adestrastes hoxe ou non? Non, desde fai unhas semanas, cada partido que ganamos danos o lunes libre. Ah, mira. Entonces, de momento está indo ben. Sí, así señor. Que a ver se esta semana que así. E o de 0-4 o descanso, tal e como foron os partidos anteriores largos e ganando ao final, dudo moito que pase. E ollo co Betanzos, E ollo co Betanzos, que é certo que ao final hai moita xente tamén xogando o pan para vindeira tempada, malia o descenso e que xa non xoguen nada, o propio Alondra sorprendeulle, a Sarriana estivo a piques de sorprenderlle, quero dicir, tampouco é que vayades ali a xogar unha pachanga de adestramento. Correcto, a verdad que equipo que de feito ahora porque non dura a Liga 5 ou 6 xornadas máis, que senón tamén podría ter papeletas para salvarse. Sempre estás igual, tío, sempre estás igual. Máis preguntas polo chat. Dicía Jairo López que explique esa expulsión. Contra Barbadas? Bueno, eso un encontronazo aí con xogador de Barbadas, pero bueno, sin fallo ningún. Despois a volta, fai pouco tamén me tocou ser parexa de baile dele outra vez, aí dixen que hoxe non me expulses, Foi un pouco... Quen era? Un pouco polémico. Era... Pois non me acordo o nome, o número 7 do Barbadas, Rubio, non sei como, non me acordo como se chama.
Vai a buscar, non? Sí. para xerar unha polémica en terceira na penúltima xornada. De feito, Marcos Piñeiro, compañeiro meu do Noia, no Amigo Invisible que fixamos no Nadal, regaloume un marco ca foto do rapaz. Temos guantes de boxeo. Dani Rivero, Riverito. Riverito, sí, señor. Entrou nun 11. Bo tipo. Mais alá do... Sí, non digo que non. Iso queda no campo. Sí, está claro. Pero bo agasallo ese dun Amigo Invisible, quedouche xa de recordo. Sí, regaloume uns guantes de boxeo e a cara do xogador. Era a túa primeira expulsión? Porque non creo que seas un home que moi afeito a que lle expulsen. Sí, primeira expulsión e primeira vez que cumplo o ciclo tamén. Foi un ano de pegar algunha patadiña de máis, Sí, unha patada de máis hai que pegar. É idade, é verdade, son os 24, que algunha máis acabas pegando. Son sub-23. De partir dos sub-23 sempre a cumplir ciclos, a ter algunha roja. Vaste facendo máis canchero. Tamén dicía Hugo Losada, pregúntalle, hai un penalti nos minutos finais o domingo. Cagaste o tiralo ou non? No, tiro 100%. Eres tío encargado? Mira, de 3 penaltis, os 2 primeiros fallámoslos e fomos cambiando o lanzador. O terceiro tirei no eu contra o Silva, tirei yo a Seleto, a Christopher, amigo meu, ex compañeiro, e metino. Entón o seguinte tamén repetín. Despois, houve outro no campo do Silva, levaba Losada un gol. Díxome, bueno, veña, deixo tirar. Tirou no ele e meteu no. Díxome, toma, pa o doblete. Para entrar no 11 galego. Pois igual entrou esa finde, Se te dis. Igual entrou a fin de na grela. Debe ser. Bueno, entrou 2 veces, Hugo, creo, se non me trabuco. Bueno, e falando de cando falamos contigo para contactarte para entrar neste 11, dicías que non querías que Fica coa bola gafara moito. Adoitamos gafar bastante a xente. Bueno, fala de por vos. Que pasa por estos micros, iso hai que decilo. Pero tamén dixeche se non podedes falar con Lucas Fanego, que está aí no Viveiro, tamén paisano teu, non? Dali de Viveiro. Sí, paisano de Viveiro. E tamén é xogador canteirán do Celta tamén este último ano. E de feito o gol impropia que meto contra o Viveiro é un tiro del que me dá a min o pé na línea e vai para dentro. Entón, jodiño un gol. Para que a xente... Pero si, gol, asistencia e salvación. A verdad que é fin de redondo para ele e para todos os compañeros, claro. Me alegro moito por eles que teña moitos amigos no Viveiro este ano. Vale, cando entre no 11 que vai a entrar, collemos clip, poñémolo e nos calamos. Xa está feito o traballo. Xa fixo ele o traballo, xa, hoxe non... que ia dicir eu, xa non me acordo. Ele do Vicedo, ti de Covas, pero Covas que ademais da praia hai ali unha parroquia ou como é o chollo? Sí. De Covas, barrio de Cantarrana, de feito. Na ventana da miña casa podo ver os partidos do Viveiro. Pero ti nunca xogache no Viveiro, si? Xoguei hasta infantil. Despois de infantil xa marchei para Vigo. Sí, señor. Tiñamos por aquí o dato, aquel xuvenil con Jorge Cuesta, o futbolista que xogou todos os partidos. Non sei, algún anécdota, algún recordo que gardes con especial cariño da etapa do Celta en xeral e daquel xuvenil con Jorge Cuesta que foi moi bo ano aquel. Sí, a verdad que sí. De feito, a época do Celta, claro, todo con cariño, tanto a época que estiven con Claudio, que foron 3 anos, e os 2 que estiven con Jorge Cuesta, xa, a verdad que é un juvenil espectacular, con xogadores que xa ves, ahora están moitos en fútbol profesional, rompendo aí por aí adiante. E se pega un telefonazo a Jorge Cuesta pro ano, que? Bueno, mínimo collelle. A chamada a chamada collo xa, non? Despois xa... Sabes onde vai estar Jorge Cuesta, bueno? Sabes onde vai estar? Non teño nin idea, pero digo, a ver, vaya pa onde vaya pode chamar. Sí. Este en Carballo ou non pode chamar. Sí, para preguntarlle al Dan que tal, como llevan as cousas. Levades moitos en falar ou non? Levades moitos en falar ou non? Bueno, xa levamos bastante. Sí que, por exemplo, que eu estiven con ele en Sarria, que ao final por motivos varios marchei dali, e sí que de vez en cando falamos que va, que tal todo. Ben, a verdad que moi boa relación, moi boa persona, moi bon entrenador, cariño enorme hacia él. Sí, aquela... exceptuando o que pasou cos Covas a semana pasada, pero... a verdade é que ese día podía ter gañado, eso é certo. Vaya xeración aquela do xuvenil, está dicindo por aquí Jatalim, Carreira, Iker Losada, Carlos Domínguez, Lauti, Raúl Blanco, que vaya nomes. Sí, tanto a 2000 como a 2001, que foi ca que coincidín eu, e 2002, que tamén Gabri, Gael,
E 2003 tamén viña algún, Damián viña con nós, Miguel Rodríguez viña con nós. Espectacular, a verdad. Unha máquina de sacar xogadores. Xa os vemos agora no fútbol profesional a moitos deles. Sí, por eso che digo que a verdad que dá gusto todo o que rodea a canteira e sobre todo os compañeiros e o trato de todo o mundo. Nada, a verdad que espectacular o que están facendo. Alegro-me moito por ele. O equipo juvenil con máis coeficiente de puntos en España ese ano. Que de feito deron unha plaza para o Valladolid. Logo non sei como pasou, como quedou. De feito foi o ano que veu a pandemia, non pudemos xogar nin Copa de Campións, nin Copa do Rei, nin nada. Entonces, claro, o escaparate ese xa o perdimos para posibles ofertas que podían chegar. E tamén, claro, no teu caso, que non continúa o Celta, creo que decía non renovar o teu contrato, se nese momento estivese o Celta C, outras cousas cambiaran. Ademais que Jorge Cuesta, que xa nos contou aquí tamén que ele era un dos principais instigadores dese segundo filial, que el comentaba moito a xente que mandaba ali na canteira do Celta, un segundo filial, a importancia que tería. Sí, eu penso que a verdad que foi unha moi boa idea. De feito, López, Damián, Javi, Rodríguez xogaron nese equipo. Entonces penso que sí que pode ser un paso intermedio bastante axeitado para non ter que facer xuvenil división de honor, primeira ref neste caso. Pode ser a algún xogador facérselle bastante complicado. Eu non quero gafar, de verdade que non, pero no caso de que vos metades en playoff, vou máis alá, no caso de que ascenda o Noia, faz algunha promesa aquí para a xente do chat, para a xente que mira Fica coa bola? Algunha promesa? Váleme rapar o pelo que é o máis mítico, algo así. Eu prefiro unha comida. Algunha promesa? Sí, a que sexa. Unha comida, vale, nos tamén, ali na praia de Covas, unhas cousas ali en Viveiro, o que sexa. Invito vos a gravar na praia de Covas e que veñan tamén Hugo Losada e os ficaboleiros que queiran. Veña. Que non trae térmica, Que non traia térmica nin guantes. No. Podemos salir un reto. Veña, feito. E outra por aquí que tiña o chat, Jairo López, moito fútbol en Parquemar, e Xoel dixo non era ni top 5 mellores xogadores de Parquemar. Que é Parquemar? Mira, Parquemar é así onde estaba a pista, onde xogábamos ali ao fútbol todos os amigos, varias xeracións xogábamos ali todos, e claro, ao final os máis maiores pois eran os que votaban máis pequenos, bueno, como pasa en todos lados, non? Íbamos ali xa todas as tardes ali a xogar a pelota con todos. Ali o pequeno ten que ser o dono do balón, senón ás veces nin xoga. Claro. E despois, cando marchaba, é meu balón. Acabou ese partido. Pa casa todos. Jatalín pregunta se coincidiches tamén con Javi Fontán, que creo que era 2000. Sí, coincidín con Javi e con José. Javi, sí, que teño moito contacto con ele, ainda falei hoxe con ele, que mandou unha foto con Marcos Piñeiro vacunando ao pádel. Sí, a verdad que temporadón tamén del no Pontevedra. Pois en ascenso e xogando por todo, casi todo, merecido. Teño un pádel pendente con Javi, que falamos. Díxenlle que tiña que rematar a tempada pronto para poder xogalo. Rematou a tempada pronto e ainda non o xogamos. Dalle tempo que está de festa. Sí, é verdade. Non sei se é bom ou non, que non me xoguei, pero horas mételle. E ti xogas o pádel ou non? No. Nada. Non me gusta moito. Aparte que son malo. Outros deportes, nada, só fútbol. Sí, fútbol. Gústame ir a andar por aí, ainda fomos hasta Cidade da Cultura con Mario, o meu compañero de equipo. Andar sí, pero o resto non suelo facer moita cousa, non teño afición por outra cousa. E a última é a clásica, para coñecer un chisquiño máis os protas que pasan por Fica coa bola máis ao lado do fútbol. En que ocupas o teu tempo? A que che gustaría ser de maior? Que é a pregunta mítica que se fai. Estudas, traballas ou con que compaxinas o fútbol, digamos? Pois mira, fixe un ciclo de imaxen para o diagnóstico. Acabo as prácticas en xuño, así que tirando hacia o ámbito sanitario, igual facer algunha resonancia de cruzado ou algo así. Pero non de ningún compañero meu ni miña. Este rompeu cruzado tamén, xogando baloncesto. Pois, niño de Sonaide. No, dende logo que non. Jairo López, deporte pola noite a partir das 12. O xoves sobre todo. Jatalín, unha cousa, cando sai do Celta, por que acaban os Somozas? Tivo outras ofertas? Como lle gusta, como lle gusta. Non, aí sempre falas con algún equipo, despois tamén Viveiro sempre
hai algo, pero bueno, ao final pareceume un sitio moi bo, que facía pouco que estuvera tamén en segunda B, un proxecto tamén con fichaxes como Marcos Álvarez, Pablo Rey, Garrido, xente xa con moita trayectoria, entón dixen, pois eu o que quero é tamén estar arriba a competir por ascender, e atraeume e fun pa ali. Pois... 2 anos. Algo máis? Nada. Nada máis. Tengo o teléfono encendido. Sí, por si acaso, non vai a ser que chamen en breve xa. Primeiro ganar o domingo, despois encendo o teléfono, pero bueno, non hai de estarse ben tamén. Aldán, 1 millón, grazas por estar aquí en Figa coa Bola, a mellor das sortes, pase o que pase, o dito, moitas grazas, tío. Grazas a vos. Taloguiño. Chao, chao. Aí estaba, Aldán Naval, sí señor. Moi ben, Sí. moi ben. Ti que dis? Quen se mete? Quinto, va, móllate. É que é difícil, tío, é que é moi difícil. É moi difícil. É que é moi difícil porque hai que vais a meter o Noia. Vais a meter o Noia? Sí. Sí, porque se levo dando a turra toda a semana con que se ia salvar o Compos e ten que pasar literalmente o mesmo. Bueno, literalmente tampouco porque é ainda máis fácil, que só ten que empatar. No caso do Llanera teña que gañar. O Noia, xa cambiaré de opinión, será por tempo. Daqui ao domingo. Chat, como din os streamers, chat, está doído, non para de mencionar o Compos, sempre o saca. Trouxo a sudadeira, está doído, tío. Novo ficaboleiro. Queres comentar algo máis do Compos? No, por favor. Estás ben? Bueno. Un pau duro, tío. No, un pau duro. Era visto. Era visto? Sí. Puxemos un chío aí como dicindo antes de que rematase o partido. Un paso atrás, sí, porque despois tiña que marchar a traballar e non había quen o puxera. Como que un paso atrás, 2 pa diante, pedir responsabilidades, hija de Guti, que non nos segue, pero que sempre está aí meténdonos cera, puxo responsabique. A min, home, responsabilidades eu creo que toca, ¿no? Para o proxecto do futuro. Antes do partido, se vin o típico chío anunciando que iba a narrar o partido no Galicia en Goles. E puxen, non fai falta titular. Porque obviamente todos sabíamos o que había en xogo. E responderme unha conta, non sei que conta, e díxome, xa te digo eu titular, mafioso, non sei que, non sei que. Bueno. Obviamente, fan falta responsabilidades, sí. Obviamente, porque un proxecto como Compostela non pode descender a terceira federación sen que ninguén saque a carita. Non pode. Entón, bueno, pois logo estaría ben saber quen é cada persoa que está no club. Sí. Eu como afeccionado, xa non como periodista, como afeccionado, non sei ou non vin nin ao presidente nin ao director deportivo dar unha rolda de prensa esta tempada. Algo máis? No. Perfecto. Vamos soltando a contapingas, así pouco a pouco, imoslle tirando e el vai soltando pouco a pouco e xa seguro que ao final do 11 xa saca a artillería completa. Non me vai deixar entrar en esta mata. Artillería completa. Bueno, temos os ovos, agora imos ao gimnasio, o mellor do mundo, claro que sí, o Exalta Centro Deportivo, xa o sabedes, Avenida Lugo 6 baixo en Pontevedra, horarios flexibles, as mellores máquinas a vanguarda, os mellores profesionais para axudarvos en todos os vosos obxectivos, un grandísimo ambiente, non ten comparación, toca xogador Exalta da xornada. A ver, que dija Talim? Antón, é das novas xeracións de periodistas de bufanda. O tipo aparece hoxe ca sudadeira e logo onte narrando o partido a xente de Escobedos cuidando a súa narración imparcial. Home, a ver, en Galicia en goles, se queres vai co Valladolid promesas. Claro, non podo ser, o sea, pero tampouco, non son, quero decir, vale, descendeu o Compos e trouxen esta sudadeira, se descendeu o Lugo dentro dun mes vou aparecer coa camiseta que teño o Lugo. Sí? Sí. Ah, vale. Sí, porque o Lugo tamén é un club que me gusta moito. Vale. Non teño todas as camisetas para coller todos os equipos que descenden. Quero decir. Bueno, pouco a pouco xa imos tendo. Sí, Grazas por certo Vilalonga, que está por aquí a súa bufanda. Bueno, e logo despois enseñamos que temos alguén pendente, porque falábamos do noso xogador Exalta,
E do Morrazo e xoga no que podemos dicir que é o equipo revelación sen dúbida da preferente sur, da preferente grupo segundo, un Beluso que logo dun temporadón as ordes do míster dos ascensos consecutivos que Rafa Villaverde clasificouse para o playoff de ascenso logo de superar pola mínima a un Moaña, o que gafamos, porque metimos a Edu Charlín o xoves no contraataque, 9 vitorias. Ninguén vai a querer entrar no xoves. 9 vitorias consecutivas levaba o Moaña. Edu Charlín fala con Fica coa bola no contraataque e que pasa a fin de semana? Que perde o Moaña, pero tamén o mérito, por suposto, para o Beluso, autor dunha asistencia, encargado dos vídeos do vestiario. Todo. Un gran tipo. Bruno Gago, mister, falounos de que fixo un auténtico partidazo, xogou unha parte de central, unha parte de medio centro, e ademais dá asistencia para o gol partita de Jorge Millán. Falamos, por suposto, de Joel Rocha. Que tal? Moi boas noites. A ver, aí, perdón, que estabas muteado. Moi boas noites. Moi boas noites. Aí estamos. Todo ben ou que? Sí, señor, vaya tempada, macho, é para sorrir. Vaya tempada, mama. É unha locura, a verdade. Está ben eso de vaya tempada, mama, en plan, o no mato, buf, mima, tremendo, guau. Es que non se pode explicar, a ver. O que fixemos este ano, a verdade é que é unha locura. Non ten ningún tipo de sentido. Non, a verdade que non. E a clasificación para o playoff é como, pois o mesmo que un pouco noia, non? Sí. É a guinda e agora xa, pois a soñar, non? Co ascenso, agora xa que estades no playoff, digo eu. A ver, non temos ninguna presión por gañalo nem nada, pero bueno, ahora que estábamos a disfrutalo máis que nunca. Empezastes a ver xa algo do outro grupo ou é moi cedo aínda? Aínda estades de resaca un pouco, non? Moi cedo. Ahora nos deron hasta xoves libre, martes non entrenamos. Ata xoves libre, Mima. se mima, De aquí ao xoves. De aquí ao xoves. Prepárate para o xoves, Sí, Rafa Villaverde portouse. E iso que non lle gusta nada, facer esas cousas. Oye, vaya ambientazo onte nas Laxes, un campo precioso, por certo, con vistas a Ría. A xente da parroquia estaba ben enganchada, Mima, es que sair o calentamento, ver a esa grada chea, es que a verdade é que foron 500 personas ao campo, que non se entraba nen a grada, que estaba xente pola barandilla, a verdade é que é unha locura. Aparte, unha vila que non ten casi ni 3.000 habitantes, que vivan un fútbol desa maneira, é unha auténtica barbaridade. Sí, señor, a verdade é que sí que... É que o verán que ven aquí ir porta por porta chamando a xente que non é socia do Beluso, porta por porta, oye, que pasa aquí? En Beluso e en Buego, home, que se fagan socios. Sí, señor. Vamos ver a asistencia, non, Murón? Veña. Vemos aí un pouco a asistencia, veña, ponemos a asistencia de Joel Rocha, o gol de Jorge Millán. Ui, espera que estamos aí nos diante. Así. Aí está. Tócala aí coa zurda e acaba metendo aí a biqueira da bota de Jorge Millán. O gol partita. A verdade é que foi un pouco chiripa, porque nin tiven a atención de poñela aí nin nada. Así Era como tiro, pude. Era un tiro ou era un centro, va? Era un tiro. Soy sincero, era un tiro. A celebración tamén con toda a bancada, como ti dicías aí, a xente detrás da barandilla, tremenda, Sí. Os xogadores que non poden xogar estaban aí todos, e o entrenador de porteiros e todo, unha locura. E da festa na Laxe a festa na Luna, por suposto, tamén, non? Sí, ali estaba o Conbarro, o Monteporreiro, varios equipos, a verdade. A verdade é que pasamos moi ben. Ala Beluso, Ala Beluso. Temos Sí, que sí, ir é que a eu dixenlle a Antón antes de empezar o directo que temos que buscar o patrocinio que 11 galegos sexa 11 galego la Luna, porque coa cantidade de equipos que festexan os seus éxitos ali, que fai Fica coa bola que non está os domingos na Luna? É tremendo, Que nosotros fuimos de un poquinho de excursión pensando que non iba a haber ninguén, pero chegamos ali e madre mía. Nada, foi falar das bellas da Luna e xa... Sí, estamos, non? Volvimos. Bueno, perdoade que houve aí... Caeu directo, sí. Perdoade que houve aí un error de conexión. Pero xa estamos. Os domingos de abril-maio son a capital do fútbol pontevedrés, dicía Angelito sobre la Luna. Que máis temos por aí? Podemos ver a clasificación porque na derradeira xornada tedes aínda opcións para subir algún posto ou, mellor dito, para perder algún posto, para de terceiros o Atios e o Xuventude Cambados aínda poderían alcanzarvos. Importante tamén a posición de cara ao playoff. Claro, o noso... O que queremos é mantener a terceira plaza, porque iso conta bastante, a verdade.
Aparte que ao Celtic non podemos chegarlle, ao Atios pode chegarnos, en caso de que empatemos ou palmemos. Que non sei como é o formato do playoff. É igual, pregunto, igual non tens ni idea tampouco, que sería normal, ainda quedan 2 semanas. Pero é como na terceira que non hai penaltis. Exacto. Lo que estou enterado, si o terceiro ten prioridade no caso de empate. É importante. É moi importante. É moi importante, claro que sí. Mira, dicía Peiblas 14, Imos Beluso, preguntádolle polo seu único gol que tamén foi de chiripa. Este é o meu compañero de piso, un dos meus amigos, está aquí o cabrón. Oye, contra o Choco, un centro lateral onde o porteiro sale, quere amarrala coas mans e se parte por debaixo. Entra na rede. Porque, digamos que Joel Rocha goleador non foi algo que se prodigara moito na túa carreira, ou si? Non, creo que este ano, dos anos senior, é o ano que máis metín. Cantos levas? 10 goles. Carallo. Nada mal, Cuidado. Chamadiña, que este rapaz é moi novo aínda, Vai cos pendentes e parece maior, pero é moi novo aínda este rapaz, Ainda queda. Por certo, a asistencia, é dicir, o gol partita é a Jorge Millán, o voso dianteiro, vos xogador, que foi tamén xogador exalta como a ti nun 11 galego ali polo Nadal, pero el non apareceu. El deixou nos plantados. Non sei se houbo vacile no vestiario, exactamente. Estaba botando a sexta. Non sei se lle dixestes algo ou non despois. Mima, polo grupo estábamos partendo de risa porque, claro, el traballa na batea. Entonces sempre bota a sexta despois de comer, ese día non se levantou. Ese día hubo moito mexilón que coller, claro. Nos desculpámoslo, non había problema, pero estábamos preocupados porque, claro, quedáramos con ele unha hora, pasaba outra hora, non contestaba, non lle chegaban os whatsapps e di, a este pasoulle algo e íbame sentir ata mal, macho. Foi un día de verdad que nos sentimos mal, porque nos seguimos en directo, claro, esperando por él tampouco íbamos a estar 3 horas aí esperando. Foi tremendo. No, foi moi bo. Tamén temos algún vacile para él, aí de algún coñecido que temos en común, de algún coñecido que temos en común. Hai algún por aí que te chama Pomadas, non sei por qué. Para bien fijo, non? Non podemos desvelar a nosa fonte como xornalistas. No, sí, se me chama a mí todos os días. Vamos a Liga Universitaria xuntos. E nada, sempre que me facía unha falta ou así, estaba no chan e tal, e sempre me chamaba o Pomadas, estás todo no rato no chan, non sei que. Así todos os días. E despois sei que tamén che vacilaron moito co tema de Dadín, porque nun Porto Novo Beluso, digamos que Dadín ten moito de recortar, non é político, pero ten moito de recortar e fixoxe un recorte ali fora da área tremendo. Mira que o sabía, De feito, nas anteriores xogadas foi cando se lesionou do Seonllo, que un salto de cabeza fixo aí un pequeño esguince e dixen, este pavo está casi chorando, na xogada seguinte non creo que me recorte, a vai echala fora. E foi ali como un animal, recorte por atrás coa zurda, e digo, Dios mío, Bancamos moitísimo. Hombre, bancamos moito. Ainda que leves en xogar connosco. Leva moito, Está desaparecido. Se falas con el mañana na universidade... Se tes exames ou algo, porque non está. Non está. Está máis no Call of Duty que en outra cousa. No. Es que está enamorado últimamente, entonces... Vale. Debe ser por iso. Sí. Esta fin de falábamoslo, non? Que nos dixo Bruno Gago tamén que fixeras un bo partido. Xogache tamén de central, medio centro defensivo. Non sei en que posición estáis máis cómodos, se o de central é un pouco experimento desta tempada ou xa tiñas xogado ali. Contanos un pouco sobre a túa posición. A ver, eu esta tempada xoguei todos os partidos de media punta, aunque non te parezca, xoguei todos os partidos de media punta. Así leva 6 goles, claro. Así leva 6 goles. Entón son poucos, verdad. Entón son poucos, tiñas que levar máis. O ano pasado no Alondras empecé a entrenar central, xoguei algún partido central tamén, pero acabei xogando a medio centro. E nada, como esta xornada Lope era unha baixa importante no equipo, faltaba aí un central, pois o Rafa Villaverde, como é un inventor, lle chamamos así, nos puso a mí e a Alex, que somos dous mediocentros puros de centrales, e dixen eu, bueno, hai que cumplir igual,
con todo, a polo equipo. A dar todo polo equipo, saliu ben. O sea, 2 centrocampistas de centrais e portería cero contra o equipo máis goleador da categoría. Tremendo, Don Rafa, que lle fan unha estatua ali. Champán. No Porto de Beluso, que lle fan unha estatua. Sí, e con centrales no banquillo, pero él va ao seu sempre. Di Ángel Martínez por aquí, boa asistencia de un Barrantes mentres o Madrid caía na Champions. Non sei por que relaciona un dato co outro. Porque xogamos o mércores, que era o partido aprazado por o temporal que hubo na xornada de preferente, xogamos o mércores ás 9:30 de Semana Santa. Estaba xogando o Madrid, claro, nos calentando, por un penalti Courtois, tal, nos calentando e dixe, mima, estamos todos flipando. Nada, robei un balón aí no medio do campo e asistí a Pastoriza tamén. Sí, señor. Cuidado cos datos de goles e asistencias, No, Porcentaxe de gol de participación sen goles, Bo ano, Teo, a nivel individual. A verdade é que sí, non teño nin a queixa. Este ano, a verdade é que moi contento a nivel tanto individual como co equipo. A verdade é que moi ben. Pero sí que foi curioso, non? Porque ti este verán asinas no Silva, xogas coido que 3 partidos e acabas chegando ao Beluso. Non sei como se deu todo iso, porque a xente sorprendeulle. Nos, por exemplo, anunciamos que chegaba Joel Rocha do Alondras ao Silva e de súpeto, pois estabas en Pontevedra. Bueno, na provincia. Sí, claro, na provincia, sí. Eu quería estudiar CAFID, as Ciencias de Actividade Física do Deporte, e claro, tiña idea de ir para Coruña. Tuve aí unha aliada coas probas físicas e tal, que é unha historia larga. Nada, pois ao final iba e volvía a entrenar en tren hasta Coruña, desde Pontevedra. E claro, de sair ás 6 da tarde da casa e chegar ás 11 da noite a Pontevedra, así 4 días a semana, era imposible. Hasta que dixen, este ritmo non vou aguantalo, Iván hablou comigo moi ben, o entrenador do Silva, moi bo entrenador tamén, é moi boa persoa, e me dixo, mira, creo que o mellor é que se han ascendido a outro equipo, e nada. Decidí caer no Beluso, porque tirei de corazón, tiña outras ofertas, pero o Beluso, para mí é unha locura, entonces, pues deciden ir para o Beluso. Pois xa que estás cedido polo Silva, non? En teoría, sí. Pero porque vai haber segunda parte das probas físicas ou... É intención? Non sei. O que depara o ano seguinte non o sei. Non sabe aínda, non mirou os rivais do preferente norte, espera un pouco, digo. Non sei, pero vamos a ver. Digo, non, porque obviamente vai a ter que contar que pasou coas probas físicas. Sí, algún día sí. Agora xa, veña. Agora, vale. A ver, eu acabei o ciclo de deportes, o de Eito Físico con Darín, así. Fui a hacer as probas físicas a Pontevedra. E claro, tuve un ano sabático que estuve traballando xogando na Londres. Claro, o ano seguinte quería volver a presentar as probas porque se unificaban as de Coruña e Pontevedra. E resulta que me chaman unha semana antes dicendo, mira, ti tes as probas superadas, non hace falta que as fagas de volta, tal. E claro, eu lle dixen, pero quero ir para Coruña, tal. Ninguén me especificou nada de que non me valían para Coruña porque as probas te duran 2 anos de validez. Non me especificaron nada e resulta que eu entraba de 79 en Coruña, de 120 persoas ou algo así, e me ponían non presentado as probas físicas. E claro, eu estaba flipando, estaba na Universidade de Coruña, non estaba admitido polas probas, tal. Metí en reclamación á Ciuga, non me aceptaron. Entonces, a liada foi esa. O sea, nada ten que ver con Joel Rocha. Quero decir... No, é todo culpa da Universidade de Coruña. O funcionario de turno... Sí. A ver, culpa miña tamén é por non informarme ben, pero que eles non me informaron. Home, pero se xa aclara por teléfono que con esas probas xa vale. En resumen, é un lelo, di Pablo Rodríguez. Pero Pablo, mira que venlle saiu, que está en playoff co seu Beluso dos amores. Mira que venlle saiu o ano ao final. É verdade. Pensei que era unha cagada de merda, pero ao final saíme ben. É sorte. Ao final o universo sempre busca o equilibrio. Home, eso é así. Sobre a temporada do Beluso, a primeira volta foi bestial, logo hubo unha xeira aí algo máis irregular, chegastes incluso a estar no limbo do playoff, de pasar de pelexar polo ascenso directo en certos treitos a que houvese aí máis dúbidas sobre ese Beluso e acabar finalmente meténdose neses momentos máis de zozobra. Non sei se pensas que hubo eso que lle pasa a moitos equipos recén ascendidos, que cando veñen coa inercia de ascender
e ademais sorprenden porque non os coñecen na primeira volta, despois xa como que merman un pouco o seu rendemento, e como cambiastes ou como foi evolucionando este Beluso para chegar ata agora? Sí, a verdade é que a primeira volta era unha barbaridade, era sair a cada partido a darlo todo. Claro, tiñamos a sorte de que tirábamos, daban 4 persoas e entraban na rede, sabes? Eso durante moitos partidos tiñamos a sorte, tamén o grupo que formamos este ano é unha auténtica barbaridade, non teño palabras para describilo. Chavales teños unha media de idade de 22 anos, e nada, a putada que pasounos é que este é un dato que nos deu Rafa outro día, que eu non o sabía, desde o 17 de outubro hasta o 26 de febreiro. O 27 de febreiro era a primeira vez que entrenaba a plantilla completa. Tiñamos lesionados unha barbaridade. Entrenábamos, desde ese tempo, entrenábamos 12, 13, 14, hasta con juvenis de o Beluso e todo. Eso é un tempo moi complicado, que obviamente o supimos resolver bastante ben, e non pasou nada. Ao final, seguimos ben. E ainda por riba chega a Londres e leva Aitor Aspas no inverno. Anda que... Sí, aún por encima chega de Londres e leva o mellor lateral de preferente de largo. Para mí un dos mellores de Tanceira. A verdade que Non sí. está para nada, Bueno, nunca se sabe, queda unha xornada. Joel le Dalí, el confía. Eu confío. Agora que se meteu o Beluso. Di, perdón. Non, que el dixo que o Noia, eu non o creo, Tiña que quedar ben con Aldán, quero decir, Claro, acabamos de falar con Aldán, non pode. Agora xa non está, pero antes tiña a orella posta, claro, seguro. tiña a orella posta seguro. Eu confío na Londres, É que ao final ti formaxeste no a Londres, ademais de ser de Cangas, por suposto, despois tamén Pontevedra Xuvenil, xa estiveras no Beluso con 20 aniños, ano 2003 aínda. Home, eu creo que o teu ano, pase o que pase co Beluso, para volver a terceira pase o que pase co Beluso, coas probas físicas, coa cesión do Silva, para xogar ano que ven na categoría, eu creo que estás. A ver, eu estou aberto a todo o que surja, non lle vou decir que non. A ver, non sei, esta tempada estou moi contento. O mesmo que lle fixemos al Dan, non? Unha promesa en caso de ascenso do Beluso. Algo farás para ficar coa bola. Mira, se te digo a verdade, xa tatueime cando a fecha da temporada do Beluso cando descendimos, non me quero imaginar cando este ano. Dadín é moito de tinguir o pelo, É verdad, Dadín investiga moito co pelo. Eu tamén. Faso logo aí de fica coa bola aí atrás. Rapas e faso aí cos cores. Veña, va. Eu tamén. Ti tamén? Veña, eu tamén. Se astende astende o Beluso, facémolo todos. Facemos os tres. Veña, va. Queda así. Venga, va. Queda aquí dito. Pois, algo máis? Vamos, Atis, vamos campeón. Vamos a tíos, dice el cabrón. Cuidado, que vamos a decir. Hostia, bueno, xa está, ahora está grabado, non se pode dicir que non. Joel, 1.000.000, grazas por estar aquí connosco. A mellor das sortes pro Beluso e para ti a nivel individual. E nada, a seguir dándolle que a tempada xa é magnífica, falta ya guinda. Que garde un sitio nas laxes para nosotros. Sí, Moitas grazas, un placer sempre. Veña, tío. Un placer sempre. Moitas grazas. Veña, un saúdo. Chao. Pois aí están. Non estamos nós, pero eles están. A ver, e por que non estamos nós? Esa é unha boa pregunta, Antón. Por que non estamos nós? Non sei. Teño que reportar ego aí. A ver, espera, facemos así. Volvemos aquí, facemos así, e facemos así. Ui. Estamos igual. Non funciona, non nos vedes. Quedou tocado co apagón, Sí, é que o apagamento foi moito. Apagamento. Pero viche como lle metimos un 11 galego de apagamento? Sí. Estivo guapo, Estivo guapo, Ben resolto. Que tal o pasache ti no apagamento? Prefiro non facer declaracións. Por qué? Porque, bueno, eu pasei no da mellor maneira posible, pero non quero falar non. dese tema, por favor. Vale. Seguimos. Vale, sí, é verdade. É verdade. Ai, pois aí están, Joel Rocha, xogador exaltado da xornada deste 11 galego 120, que lembrade é o derradeiro da tempada, e Aldán Naval, protagonista do bazo da xornada, despois dese gol para gañarlle o Polvorín e meterse de cheo na pelexa polo playoff de ascenso. Antón, que opinas de Antonio Quinteiro? Ves como Jatalín tamén lle vai tirando pouco a pouco.
Espera, que Cando máis preto estiven de ver a un Compos nun playoff para xogar a segunda división foi con Antonio Quintero de presidente. Pouco teño moito máis que dicir. Ti, ibas xogar ti o playoff? No, cando máis de ver. Cando máis preto estiven de Ah. xogar. Declaracións polémicas hoxe, de quen? Nah, aquí nunca hai declaracións polémicas, nunca nos metemos en xardíns. Non creo que sexa, despois de decirlle a un tipo do Beluso que vamos a tiro, non creo que sexa o maior día. Vamos a tíos, no, a ver, Declaracións polémicas de Antonio, pois non as vin, é verdad. Se tes o enlace, pasa o enlace. Sí, pasa o enlace, que non vimos nada. Non as vin, levo todo o día preparando 11 galego. Envieichas o privado de Twitter, Raúl Liñares, o amigo da bancada, claro que sí, agora en tempo de juego. Cadena Cope. O expresidente da SD de Compostela, Antonio Quintero, en o Punteirolo sobre a directiva actual. A gran maioría deles non sabe onde está San Lázaro, é xente de Madrid. Aunque non coñeza a situación do Compos, debe evolucionar se yo contan. Vale. Diego Hernández no 11 galego, di ferregorífico. Pois non. Non está Diego Hernández. Porque o que está. Ben tirada, moi ben tirada. Sí, grazas, non sei se... Porque deixouno fiado as mil maravillas. Sí, a verdad que sí, deixouno para que entremos no 11 galego, na porta con Roberto Pazos. Sí, claro que estaría ben facer todo 11 ao mesmo tempo en voz. Estaría un dueto magnífico. Will, o gran Will, sí señor, con 44 anos, regresaba 25 anos despois ao Xuventude Cambados. El di que como para pechar xa e retirarse, pero ele va dicindo de retirarse. Entrevistamos a tempada pasada no contraataque. Un ano máis, vai negociando aí na casa, non sei que, ao final segue aí con 44 anos e facendo paradas tremendas. E o Xuventude Cambados, que unha semana moi boa, clasificouse para a final da Copa Deputación de Pontevedra, precisamente con golazo de Jacobo Millán, criminal, e un gol tamén de Diego Hernández, que é do que falaba agora Fergorífico, que foi o que marcou o gol precisamente na lomba ante o Cultural Areas. Agarda que isto ten que vir aquí. Aí estamos. Eso, vitoria do Cambados pola mínima, co gol de Diego Hernández na lomba. Métese en playoff o equipo de Pénjamo, un preludio do que vai ser esa final da Copa Deputación de Pontevedra. O Cambados gañou o Ribadumia e o Cultural Areas eliminou unos penaltis ao Xuvenil de Ponteareas. Diego Hernández, protagonista da semana, porque marca na Copa ante o Ribadumia e marca o gol da vitoria na lomba, pero nos quedamos con Roberto Pazos, porque fixo paradas tremendas. Temos unha de cada metade do partido, esta no primeiro tempo. Bueno, a él permíteselle adornarse un chisquiño, non? Sí. Un pouco palomiteiro aí nesta acción, pero creo que non. Bueno, é boa parada. É boa parada. Pero sobre todo, esta é a mellor. Xa no segundo tempo, con 0-1, despois do gol de Diego, a man que mete de reflexos puro. Que barbaridade. É tremendo, Bo! Unha parada... Que barbaridade. Para mí é unha parada tremenda das que dan puntos, como está tan de moda agora dicir de porteros que dan puntos, pois Roberto Pazos leva anos e anos dando puntos por unha morea de equipos, e creo que merecía tamén un pouco esta aparición no 11 galego. Por lo menos ten 100 carnes de conducir. Pois sí, xa tivo que renovar unhas cantas veces, coa burocracia que hai que facer para renovar DNIs, carnés e todo iso, que coñazo, Pero queda o equipo a un punto de... Sí, claro, agora hai lea porque estamos coa clasificación da Preferente Sur. 58 puntos ten o Xuventude Cambados, un menos que Atios e o Beluso, do que falábamos agora con Joel Rocha. 3 por riba do Moaña, que lembremos levaba 9 vitorias consecutivas. Chegou fica coa bola Praga Falo e provocar a derrota despois de 9 xornadas do equipo de Ducharlín. 58 ten o Cambados, 55 Moaña. Teño un golaveraxe entre eles empatado, pero Moaña no xeral pois está por riba. Ten o golaveraxe gañado o xeral porque ten 68 goles a favor, efectivamente. Hai 10 goles de diferencia. Así que no caso de perder o Xuventude Cambados na derradeira xornada e gañar o Moaña, aínda non sería equipo de playoff o Cambados, senón que entraría o Moaña, pero cun punto na derradeira xornada o Xuventude Cambados chegalle para ser equipo de playoff. Hai un Moaña Céltiga. O Céltiga xoga a vida porque ten que gañar e agardar que exista ese que se está denominando por aí ruxe, matamazo. Gordo. Matamazo gordo, O que o ano pasado foi o ribadumiazo, sí, en contra do Céltiga para que rematara ascendendo ao Valladares. Este ano, por aí din que vai haber matamazo porque o Barco xoga contra a Lantia Matamá Barco na derradeira xornada. Vou deixar un clip para que poñan no vestiario do Atlantida Matamá. A ver. É literalmente imposible. ¿Cómo? Espera, repítemo. Literalmente imposible que non ascenda o Barco. En serio? O sea, daslle un 0% de chances ao Matamá de gañar. 0,01. 0,01. Porque fútbol pode ser calquera cousa, pero nesas calquera cousas é un 0,01. Vale. Eu creo que antes de matamazo hai un tatazo. Tatazo.
Datazo gordo. E Xuventude de Cambados que xogará contra o Porriño, que se non me trabuco, podemos ver a clasificación, xa non xoga nada. No. Así que bueno, veremos que acontece nesa quinta posición de playoff. O Cultural Areas que con esta derrota xa non ten posibilidades de xogar fase de ascenso. O treito final condenou un pouco o equipo que dirixe Iago Yao. E bueno, Roberto Pazos que merece de abondo esta aparición no once galego. Deixamos de repasar a preferente a Sur, porque temos moito máis do que falar na preferente Sur, que entran máis xogadores. Así que despois seguimos comentando a preferente Sur. Continuamos, non? Digo eu. Liña defensiva, non? E comezamos. Tres centrais, non? 3 centrais. 3-4-3. O Matamá domingo vai ser o Brasil do 70. No minuto 15 meteralle 3 o barco. Non se descarta, non se descarta. Non se descarta. Defensa. Na defensa, central dereito, xoga Dani Pereiro, do Coruxo, Antón. Que é central esquerdo, pero danos igual. Sí, porque xa temos central esquerdo. Correcto. Entón Danos igual. Poñemos un zurdo en banda dereita. E que zurdo, Que zurdo, O vigués. Con xente ali, ali en Guijuelo, Foron comer Luis xamón Ramos. ali, É increíble que sexa maio en Guijuelo, parece que estamos en febreiro. Sí, a verdade que sí, pero fretaron bus e todo ali no Coruxo, tremendo aí, Con sí, señor. plumas a xente. Javi Fernández Pereira, Javi Fernández Pereira. Do Atios en playoff a salvar a este Agora pode volver a Coruxo. Otios. Pa ascendelo. Pa última xornada. Pa ascendelo. En plan, Subí unha foto outro día que me encantou despois de conseguir a salvación co Coruxo, el cos pés en riba no autobús bebendo unha San Miguel, non era nin estrella, era unha San Miguel. Pero todo sobraba, en plan, bebendo unha birra ali. Esta permanencia... Sí, onte ou antonte. non creo que chegue estrela. Onte. Non hai estrelas en Guijuelo. No, ese é o problema. Igual hai máis jamón que... No, xamón ten Que que haber. alcohólico, que bebidas alcohólicas. Xamón ten que haber por un tubo. San Miguel. Bueno, na salvación do equipo do Coruxo, do equipo vigués, pois Pereiro, quedamos con el. Sí, porque marcou un gol. Marcou 0-2 e que é certo que o Coruxo saiu moito mellor este gol, non? Este gol de Saiu- Dani Pereiro, o 0-2. Sí, saiu moito mellor a terra de xogo que o Guijuelo, lóxicamente o Coruxo, pois cun punto que lle chegado a cadro de Javi Fernández Pereira, pero pola vía rápida. No 11 marcou Juan Serrano, e no 33, como... Juan Serrano, Juan Serrano na terra do xamón, Xamón Serrano. E no 33 marcou Xamón Serrano. Dani Pereiro con ese atestado 0-2, encarrilou, bueno, pois a permanencia en un gran tramo final do equipo do Bao, con todo o mérito do mundo para Javi Fernández Pereira. Toda a razón do mundo. Javi segue no Coruxo non, di Jatalimo, home, supoño que sí, despois de non. lograr a salvación, entendo que no proxecto do ano que ven, ademais xa era un home da casa, xa era un home que estivera no xuvenil, na base, Que coñece toda esa xente que subiu de juvenis, porque Efectivamente. o Coruxo ten bastantes xogadores que subiron do juvenis, e mola moito, a verdad, o cadro de futbolistas. eu non quero facerche dano, pero para falar da salvación do Coruxo hai que ver a clasificación da segunda federación. O Pontevedra que pechou a tempada histórica gañándolle 3-2 ao Real Ávila nun partidazo en Pasarón. O Fabril que se mete en playoff de Manuel Pablo, tamén tempada histórica de Manuel Pablo, playoff non, de Manuel Pablo Fabril. O Fabril de Manuel Pablo, cuarto, xogará contra UCAM Murcia. Correcto, estarei o domingo pola tarde en Riazor, 11 en Riazor. que me preguntaban onte, o sea, me preguntaba Jatalimo onde vou a estar o domingo, pois un deses partidos. Domingo 7 da tarde, Estadio Municipal de Riazor, ida, Fabril, UCAM de Murcia. UCAM de Murcia. UCAM Murcia. Galicia de Mugardos, UCAM de Murcia. Universidade Católica Apostólica de Murcia. Sempre lle metes o D. Bergantiños, terra de ninguén, 47 puntos, pero tamén unha grandísima tempada. Coruxo 45, salvado, e o Compos descendeu con 39 puntos a 4 do Escobedo. Unha tempada moi delicada do Compos. Sabes que estaba pensando, Antón? Que? Cando fixemos o 11 galego número 100, e fomos ali ao ver o Boquete a falar con Samu, e lle dixemos a boa pinta que tiña o proxecto, porque mesturaba os Manu Rivas e Pobre Santis de Samu, Prado que marchou con... chorando, Home, claro, marchou normal. No, Si non o decía como vacile, Sí, agora no. en fin que agora tamén se pode falar en serio, de Sí, verdade, xurocho. é unha mágoa, é unha mágoa. É unha putada. Lóxicamente, porque todos esos futbolistas, a verdad, Manu Rivas fixo unha tempada. Manu Rivas ano que ven está en primeira tercio. Pero se son o Pontevedra, xa, mañá. Máximo goleador do equipo, É unha puta pasada de futbolista e un físico que ten, é increíble. A palabrota metichela porque saiuche da Sí, Rabanillo, é que non tes futbolistas como para acabar descendendo, pero bueno, é o que aconteceu por desgracia en caso Compos. O UCAM antes tiña cartos, seguen con esa política, habrá que preguntarlle a alguén de Murcia. Sí. A verdad que non teño información. Sí, con esa política, bueno, sí. Seguirán. Manu Barreiro retírase o baixo barro da terceira federación. Contrato ten. Contrato ten. Non é mal contrato tampouco. Asinar asinou ben.
¿no? Sí, no, ten cartos firmados. Ten cartas firmadas. Entón, bueno. Aí Eu non me retiraría. Eu tampouco. Liña de centrais, imos co central do medio. Canta xente nos seus prognósticos puxo o Gran Peña en descenso na terceira. Diego Cantero, o irmán de Mario Cantero, que xogara no Gran Peña o ano pasado, agora está no Burgos, a medio camiño entre o filial e o primeiro equipo, e Diego Cantero, capitán xeral, non? Un premio tamén un pouco, pois a liña defensiva dun Gran Peña que fixou unha tempada tremenda da man de Martín Blanco, que todo o mundo dicía que lle ia costar moito salvar a categoría despois dese fin do convenio co Celta, e que finalmente que non entrou ningunha xornada en postos de descenso. Eu creo que ninguna. Comezou gañando xa. No, que non estivo en ninguna. O primeiro trito de liga estivo moi preto do playoff moitas xornadas. De feito, cando falamos con Dani Rosa, seguro que están quintos nese momento. Sí. É tremendo. Histórico. É tremendo. Un moitísimo temporadón, ademais, mérito. pro ano centenario tamén do Gran Peña. Eu creo que unha tempada maravillosa, con moitas fichaxes tamén de xogadores que se querían reivindicar tamén na terceira, e que probablemente se non é no Gran Peña non terían unha oportunidade tan boa como tiveron este ano. Moitos deles aproveitaron a sobremaneira, e, bueno, o maior dos Cantero, pois que fixo un ano criminal. Fixo un ano criminal, e ademais tivo relevancia neste partido. Gañaron 3-1 ante o Vilalonga, un Vilalonga que rematou con 10 e que se complicou moitísimo a permanencia. Tiña ese match ball ante o Betanzos no aprazado e perdeu 0-3 en San Pedro. Perdeu tamén esta fin de semana en Barreiro 3-1 ante o Gran Peña, e ten participación directa en 2 goles. O bo de Diego Cantero marca o primeiro día acta, aínda que é gol de propia de Nico Fraga, que acaba tocando co xeonllo e mete o balón na súa propia porta, e ademais asiste no terceiro de Fran Maquiese, peiteando un saque dentro do curruncho. Así que, bueno, capitán xeral Diego Cantero, xunto cando chegou o Antón de Vicente, pois os homes encargados de dar mensaxes e de falar no vestiario, prolongacións de Martín Blanco no céspede. Creo que é un premio merecido para o bo de Diego entrar neste 11, e o Gran Peña 40 puntos, aí está, da xente que pelexaba por ese descenso nos treitos finais, pois só por detrás de Boiro e Somozas, o Boiro que lle gañou o Somozas 0-2, Gran Peña 40, Viveiros tamén salvado 39, Silva 39, e agora ven a Lea. Atlético Arteixo 35, Barbadas 34, Valladares 34, Vilalonga 33, e Betanzos xa descendido 25. Queres facer xa as contas? Queres que digamos as combinacións? Dalle? O sea, non son combinacións, simplemente para que a xente saiba pois como están os golaverax, porque combinacións eu creo que van a gañar todos os 4. Igual o Vilalonga contra Estradense non, pero o resto creo que van a gañar todos, por lo tanto a ver se explicades ben o dos arrastres. Va a quedar así. Está complicada a cousa. Entón, o Arteixo a ver, hai que explicar primeiro de todo. Sí. Primeiro de todo, o cuarto pola cola agora, o 15º descende porque descendeu o Compos. Hai un arrastre. Descende o Bárbadas agora mesmo, sempre cando Estradense, Sarriana, Racing Club Vilalbés ou Arousa agora mesmo ascendesen no playoff galego. No playoff estatal, perdón. Que no, entón salvaríase. Salvaríase. Claro, o cuarto pola cola vai a salvarse. Dixo mal. Sí. Se o equipo galego do playoff ascende, sálvase, xa está, non hai arrastre. Non se ascende o galego do playoff non hai arrastre. Ese é a tal. E despois, se non ascende o galego do playoff, pois xa faremos contas, a ver quen descende, hai que ver a puntuación dos dous grupos da preferente. Sí. Bueno, eso xa é outra combinación. A cousa é que teñen que ascender o galego da playoff e así non hai arrastre de ningún tipo. Entón, hai 2 prazas para 4 equipos. Efectivamente. 2 descensos directos. Vilalonga, Valadares, Barbadas e Atlético Arteixo. 2 baixan 100% pase o que pase, e un terceiro podría baixar tamén. Combinacións. Vilalonga, Estradense na casa, o do Vilalonga. Non me sei os partidos, Valadares... non sabes os partidos? Valadares... Pensei que os tiñas apuntados. Valadares Silva. A puntuación dos 6 grupos de Primeira Galicia. Valadares Silva, en Valadares. Barbadas. Non teño ni idea. Barbadas Somozas, Boiro Gran Peña, Vilalonga Estradense, Valladares Silva, Arousa Londras, Atlético Arteixo Sarriana, Ourense, Ude Ourense, Viveiro, Betanzos Noia e Polvorín, Racing Club Vilalbés. É a última xornada. O Atlético Arteixo... O Barbadas ten o golaverax gañado o Atlético Arteixo. O Arteixo e o Valadares teñen o golaverax empatado, pero no xeral o Atlético Arteixo saca 17 goles. E o Arteixo e Vilalonga pois ten o golaverax o Vilalonga. Entre Barbadas e Vilalonga, Barbadas e Arteixo, Barbadas e Valadares, Barbadas, en todos. Vale. Entre Valadares e Vilalonga, empatado. E que son os dous que están agora mesmo en descenso. Pero das unha circunstancia tremenda, que teño o Valadares empatado, só poderían empatarse Palma Valadares, empato Vilalonga,
que descendería igualmente. Entón isto que acabo de facer non ten ningún tipo de sentido, pero hai un gol de diferencia no xeral entre eles. Entre Valadares e Barbadás, entre Valadares e Arteixo, e Vilalonga perdido co Arteixo, co Barbadás e empatado co Valadares. Quedou claro? Se non vos quedou claro, culpa vosa clarísimamente. Se non vos quedou claro, xa en Clarísimo. YouTube poñedes outra vez. Clarísimamente. Clarísimamente. Que vai quedar así porque van a gañar os 4. Vale. Este tipo é un cachondo que cobra o 50% da canle de coña. Preparo eu máis os programas. A ver, Non aquí cobra o 50% da aquí canle. nin cobra ninguén. O 50% da canle, nin eu cobro do outro 50% tampouco. Tampouco. Así que non vai así. Hai unha non vai conta así. conxunta. Sí. Ou non, non Bueno, sabemos. Hai unha conta conxunta, sí. Para o No. premio ese youtubeiro, sí, hai. Para o premio Youtubeiros, E para o merchandising, esas cousas. Sí. Porque despois o que é YouTube e Twitch para comer non dá, xa vos lo digo. Pensei que Antón traería un Excel ben feito, o Excel de Antón. Iso xa por repasos de actualidade, que non temos que buscar fotiños dos xogadores e preparar tanto material. Os repasos de actualidade estarán un pouco máis preparados en base ao que pode pasar e non pode pasar, pero claro, xa remataría a tempada. Así que O repaso de actualidade así será que- en base ao playoff. En base ao playoff, aí xa preparamos todo maravillosamente. Moita sorte. Recita as cousas como cura na misa dos domingos. Bueno, Diego Cantero, que Semana se de estrea- cónclave, Cónclave, ¿no? Sí. O mércoles, creo que. ¿Por quién apostas como novo? Non teño ni idea. É un italiano. Un italiano, ¿no? Pietro Parodi. Pietro Paloni. Como as Bombardiro Cocodrilo, Sí, ¿no? está guapo ese. El Xa pasou Papapini, de moda ese. Papini, sí, ahora está co Xenio. Pedinlle o Xenio que é unha orejona e estou coas orellas así. Bo, ese bo. Diego Cantero, que se estrea neste 11 galego 120 derradeiro da tempada, polo que aposta entón ese vai jodido, efectivamente. O gañase a morra para semana, sabes, sería gracioso. O sea, no. ¿Cómo? ¿Qué acabas de Sí, decir? ¿Qué acabas de decir? ¿Cómo? En fin. No. Pecha defensa neste 11 galego 120 Rubén Gullondo, Umia, un Umia que na preferente sur tamén foi quen de lograr a salvación e iso que estivo loitando, pelexando, queimando cu con lume moitísimo tempo, moitísimas xornadas en postos de descenso e finalmente foi quen de lograr a salvación, un primeiro treito moi complicado con Hugo San Martín. e finalmente na chegada de Álvaro Soto, pois o equipo nas últimas 13 xornadas pois foi quen de manter a categoría. Umia salvado, Umia queda en preferente e os temos festexando a vitoria e o señor que levanta os dedos aí á dereita de todo un fenómeno. Aí a Distancia de afección seguridade. tamén o clube, claro que sí. Moito festexando... Bueno, que ao final, como decíamos, non? Pasaron a maioría das xornadas afundidos nos postos da queima, grandísima segunda volta, serviulles para os de Barrantes, para aseguraron a non máis a preferente. 13 partidos do técnico Álvaro Soto, combinando esa tarefa coa de adestrador do Santa Mariña infantil. E Gullón, pois, bueno, 37 anos, unha morea de equipos comezando no Caselas. Empezou a tempada co Gran Peña, daba antes o dato Ángel, que coido que xogou 3 partidos? 3 partidos ou 4 partidos co Gran Peña. En outubro chegou xa o Umia e marcou o gol 1-2, gañou o Umia Gañou 1-2. ante o Atlético Arnoia no Xestal. Correcto. No 85 marcou Rubén Gullón o gol coa testa, non temos vídeo do Non gol. hai novas da Queixeira. Non hai novas da obra da Queixeira, xogaron no Xestal. Sen novas de Holanda. Sen novas de Holanda, sen noticias. E Rubén Gullón que marcou 1-2 para que o Umia pois festexe e celebre a permanencia na categoría. 39 puntos, Xuvenil de Pontereas 36, Choco 35, Berín 33. Agora mesmo descenderían Choco, Berín, Alanti, Matamá e Rapio de Bouzas. Claro, aquí non sabemos se vai haber arrastre, se non vai haber arrastre. Claro, porque vai en torno Non a sabemos puntuación se do outro grupo. non sabemos se o Berín está descendido xa matemáticamente, porque Sí non que sei está, como- sí que está. Está descendido Sí, xa eso sí que mirei matemáticamente. que está descendido matemáticamente. E o seu presidente que vai dar un paso ao lado, vai convocar eleccións, anunciou onte. Por certo que vai ser que viaxe no sur equipos históricos como Bouzas ou Choco, menuda primeira Galicia na zona de Vigo, totalmente. Sí. Totalmente. Ademais, Pero- para o Choco, perdeu contra o Celtic o equipo senior esta fin de semana e o Xuvenil de División de Honra descendeu. O sea que vaya tempada para o equipo de Redondela. Moitísimo ánimo para a familia de Santa Mariña porque vaya dous paus e tempada moi complicada pro Choco que, como digo, descende da preferente sur a primeira Galicia. Non será o caso do Umia que se salvou. Que estás mirando do Choco? Choco Céntez, o Céntez está salvado. E Xuvenil de Pontereas Pontevedra B, o Pontevedra B tamén está salvado. Entón, bueno, pois un pouco caso semellante aos da terceira, non? Que todos os que xogan por abaixo, pois xogan contra equipos que non teñen moito en xogo, e no golaverage particular entre Choco e Xuvenil de Pontereas, favorable ao equipo do Xuvenil de Pontereas.
Pois así quedaría a defensa con Dani Pereiro, Diego Cantero e Rubén Gullón. Imos ao centro do campo, o carón de Joel Rocha, que está xogando media punta con Rafa Villaverde. Nos puxémolo de pivote defensivo. O carón de un peloteiro criminal que é Miguel Román. E teño por aí apuntado, o único que está apuntado no guión, que non son viúvo de Miguel Román única e exclusivamente porque o Pontevedra chegou un tipo como Samu Mayo e fixo esquecer o que fixera Miguel Román en Pasarón, pero senón eu sería viúvo de Miguel Román. Pareceme un futbolista tremendo, marca 2 goles na vitoria do Celta Fortuna ante o Osasuna Promesas, un Celta Fortuna que aínda ten opcións de xogar ao playoff, pero que xa certifica matemáticamente a súa permanencia, cun partidazo, por exemplo, de Pablo Meixús, que volveu de lesión, mellor dito, xa leva un par de partidos xogando e que estivo moi ben, tamén de la Iglesia no centro do campo, pero o MVP sen dúbida foi Miguel Román con 2 auténticos golazos dende fora da área. Tremendo o partido de Miguel Román, que é un peloteiro tremendo, que sei que estivo preto de marchar cedido ao Racing de Ferrol este mercado de inverno e incluso no verán anterior. Primeiro en fica coa bola. No, xa deu moita xente, Daniel Vance, por exemplo, entre eles. Eu creo que este nivel de segunda de sobra, que vai estar no fútbol profesional, sexa co Celta ou cedido en algún outro sitio, pero de Gondomar é un peloteiro tremendo. Se o Celta xoga en Europa con 3 competicións, eu metería o arriba na rotación o cedelo a segunda, que se fogue como Javi Rueda este ano, pois, por exemplo. Entón, bueno, pois sí, que Miguel Román, que descubrimos en Pasarón, fixo cousas tremendas, falábase de moitos equipos. Ex do Choco, por certo. Correcto. E ao final, pois, lóxicamente, creo que deu a decisión acertada de non marchar fora e de quedar nunha canteira como a do Celta, con xente na casa, con xente da casa, con xente da casa 2 veces, como reforzando, non? Creo que ten moito con valor, xente da casa, moito valor o tramo final de tempada do equipo de Freddy. Sí. Como no momento de dificultade, creo que entre todos, entre os futbolistas e o corpo técnico, estamos aquí. Somos o Celta Fortuna e que están... Xa lle pasou algo similar ao ano pasado, que hubo como treitos que parecía que ia a sufrir pola permanencia, despois se engancha unha xeira tremenda e está preto o playoff, e creo que un pouco guión deste ano tamén, porque... Sí, pero bueno, este ano chegou a estar peor, creo, Eu creo que ano pasado non teño lembranza de que estivera tan... Non, sufrido tanto pode ser que non, tamén creo que está un pouco máis en puntuación, máis cara a permanencia este ano. Creo que, obviamente... O ano pasado había futbolistas importantes. Sí, por suposto. Este ano... Pero bueno, tamén iso é capitán a posteriori un pouco. Sí. É dicir, porque se o ano que ven Miguel Román, o que sei, Tincho, Coque Carrillo, que fixo un bo partido tamén na portería, están xogando en fútbol profesional, diremos que equipazo teño Fortuna o ano pasado. Sí, obviamente. Claro, que ese tamén é a capitán a posteriori. Está a 4 puntos do Nastic na terceira federación. Restan 9 en xogo. Restan 9 puntos. Non sei se queres comentar algo máis. Por exemplo, a vitoria do Ourense Club de Fútbol contra o líder, contra a Cultural Leonesa, que se complicou sobremaneira. A Cultural Leonesa con tanto galego, pois agora ten que ir a Ponferrada aínda, así que non ten garantido que Celta Fortuna xa revolta que fixo sexa o mellor galego e bestial. Sí, estou totalmente de acordo, lóxicamente, bueno, porque un ano máis a nova decepción no Club Deportivo Lugo, terceiro adestrador, oficial que non vai a continuar Toni Silegrate, que colle o mando Alex Ortiz, que chegou a filial aí un par de meses. E non sei o director deportivo Roberto Sáez, porque dimitiu. Entón, bueno, creo que é unha situación moi difícil a que ten Club Deportivo Lugo. Creo que o Arenteiro está salvado, que creo que cun punto xa está. Ourense Celta Fortuna, pois bueno, se algún se quere animar, ten que facer 9 de 9, e senón gran temporada polos dous equipos. Gran segunda volta. Están a 4 puntos ambos e quedan 9 en xogo, como dicíamos. Sí. Gran segunda volta e a sufrir polo Lugo, porque o ano que ven queda unha primeira federación. Vou a volver a decir as cidades, non? Que outro día meteche a gamba. Non me tiña a gamba porque estaba dicindo as cidades e ti quixeches buscar Lea. No, entón, no, vou a decir as cidades. Buscar Lea, eso é máis de jatalismo teu. Eu Lea intento non meterme nunca. Ourense que pelee polos postos de Copa do Rei. Ourense, Lugo, o Gallá, por favor, Veliñas. Ferrol, Candeiñas, Ferrol, o Carballiño, Vigo, estou me deixando unha. Porque son... É Pontevedra, lóxicamente. É Pontevedra. Entón, bueno, é unha primeira federación tremenda a que nos queda para os galegos e así. A vida. E Miguel Román, que se estrea neste 11 galego 120, imos agora coa media punta, onde xoga el Dagnavale, o seu lado xoga Juanma Justo do
Centro de Deportes Barco. Que partido fixo, 4-0 gañoulle o Por que Barco. non exalta este tipo? No, é o dianteiro, porque non é o Bazo. Bueno, porque non sabe falar. E Lucas Fanego, Quero dicir. como non sabe falar? Non sabe falar en galego ou en castelán. Sí, eso. sabe falar inglés, queres falar E Coruña ollo co Fabril, que non o dixeche. E Coruña ollo co Fabril. Cuidado co Fabril. Canta xente crees que pode haber o domingo en Riazor? Porque vimos, ou temos un precedente de que na Youth League meteron, que, 15.000 personas? Non crees que chega dando? Non porque non lle dá tempo a tanta promoción. A Youth League viña dunha Copa de Campións moi boa, era unha xeración de Euro do 2003. Digoche cousas. Dime Sábado, Sporting de Gijón Depor, obviamente ese desplazamento resta xente porque vai haber moitísimos deportivistas en Xixón. 4:15. Domingo pola mañá, Depor a banca, Riazor. E domingo pola tarde, Fabril. O domingo pode ser unha xornada, bueno, eu botaba aí todo o día. Se dá un bon tempo, senón igual. Dicía que o carón de Aldán Naval, que o protagonista do Bazo da xornada, xoga Juanma Justo, gañoulle 4-0 o Barco o Berín en Calabagueiros para seguir mirando e acariñando o ascenso, e o amigo Juanma Justo, o vigués, con pasado na canteira do Celta, Ourense Club de Fútbol, Algeciras na segunda B, un auténtico peloteiro na segunda etapa por Valdeorras, pois marcou o primeiro gol, atento, hai que intuílo un pouco, está algo borroso, pero mira que primeiro gol marca. Marcha de dous. Non é ese. Conduce. Este. Mira. A picadiña que lle mete é un auténtico golazo de Juanma Justo, o primeiro marcador, e despois regala 3 asistencias. A primeira a Óscar Martín, golazo de Óscar Martín, por suposto, un dos futbolistas máis diferenciais do Barco e da Preferente en xeral, e 2 corners, o primeiro para Manu, lado dereito, e o segundo para Cuña, dende o lado esquerdo. Así que vai carameliños, vai a centros, pouco máis que decir. Co brazal de capitán, gol e 3 asistencias, cun punto o Barco é campión da Preferente Sur e ascenderá a terceira. A ver, aguanta. Pouco máis que decir. Aguanta. Toca na defensa. Que toca nun defensa? Sí, toca na defensa claramente. Como? Toca na defensa. En serio? Sí, toca na defensa. Non. Toca na defensa. Ai, sí que toca, Toca. Quería centrar, Matamazo, dije. Creo que quería marcar, o sea, tirar ao segundo pau. Óscar Martín mete un golazo. Sí. Tremendo. E despois os 2 goles de córner que xa vimos, a Manu o 3-0 e a Cuña o 4-0. Podemos velo xa, aí está, o centro a Cuña. E a celebración que lle metín aí ao final con outro plano de Instagram, tremenda. Sí, pero o brazal de capitán tampouco ten. No. Yo creo que non. Non, é un brazal. No, claro, o brazal de capitán ten que ser para Rubén García, digo, se xogou, que non sei. Óscar Martín tamén, Javi Pazos, Imanol. Hai xente que leva aí. Sí, moitos anos. O Campo non leva tanto. Oca. Claro. O Campo leva aí anos e anos. Cantos anos levará aí o Campo? Que leva, xa decía eu que leva. Os mesmos que o Instituto do Lao. Juanma Justo, vigués, que se estrena neste 11 Galego 120. Bueno, faláronnos de que tiña que entrar, que se non se enfadaba. O sea, Gol e 3 asistencias, se non entra, creo que podemos pechar isto e marchar. É que se non entra algún tipo con este chiringuito. Jatalindi e Matamazo, comentámoslo antes, hai xente aí ruxe, de xente que evidentemente afín o Céltica, que confía nunha vitoria do Matamá na súa casa, no Penedo de Mo, non? É o campo do Matamá, se non me trabuco agora, tirei de memoria, ante o Barco, porque é a única forma que o Céltica poida aínda ascender directo. Cando facedes o programa xuntos pasan cousas, sí. Son máis largos, son máis longos, son máis graciosos. O problema é que hai que pagar a gasolina e peaxes para unha hora e 26 para xa, chegar aquí. Hai que profesionalizar isto. Barco 68, Céltica 65, pouco máis que comentar. Xa está todo comentado por abaixo e por arriba, e a media táboa tamén, así que pouco máis que dicir. Co Barco cun punto de campeón, o equipo de Lino Estevez, regresará a terceira 2 anos despois ou 3 anos despois. Por aí, máis ou menos. Esta é a segunda tempada en Preferente. Pois 2 anos despois. Sí. Así que aí está. Veremos que acontece na derradeira xornada nese Céltica Moaña. O instituto é de 1976, Timo de Aleva. É verdade que currou ali, dixo. 50 anos, bueno, ben. 50 anos. Case como a Radio Galega. 40 anos. Onde estás ti? Seguimos, quedan 3 futbolistas. Banda dereita, falábamos del, mellor dito, con Aldán Naval e paisano del, do Viveiro e de Vicedo, Lucas Fanego, que marcou e asistiu na vitoria do Viveiro 3-0 en Cantarrana ante o Betanzos, unha vitoria que lle sirve ao equipo de Benavides para manter a categoría, para certificar a súa permanencia un ano máis na terceira. O certo é que
a parte ofensiva, digamos, deste Viveiro, cunha banda para Lucas Fanego, a outra para Adri Lombao, e enganchando Francisco Rolle, Mola moito. É Germán tremendo. Yamatei en punta. Ollo. Mola moito, sí. Ou Santín, que se enganchou Tamén, agora tamén Santín, sí. neste treito final. Que en Viveiro é moi boa zona para correr. Sí, debe ser. Entón, porque gustalle tema medias maratones, Running, así, ¿no? sí, non sabía, pero sí. Como non? Non... Pois igual é un triple tremendo. No, sí que me soa no Bierzo, non? Sí, algo así. Sí. Sí, de participar en algunhas. Bueno, marcou o primeiro Lucas Fanego, o do Vicedo, o ex do Celta tamén, como comentaba antes, Aldán Naval, un bo gol dende a frontal, e despois asistiu a Francisco Rolle no segundo, o propio Francisco Rolle asistiría no terceiro a Diego Santín. E que queres que che diga do Viveiro? Que ten moitísimo mérito, que me un pouco hai que poñer esa mancha con Fabri, pero o resto... Fabriciano, Con Fabriciano. No, a mancha foi con Jandri Botalo, pero Sí, do sí, resto, bueno. Con Fabriciano. Vai a conversa. Cantarrana sí que leva anos ali tamén, sí, é verdade. E o Céspede tamén leva moitos Vai a anos. conversa tivemos con Fabriciano, Con Fabriciano tivemos conversa? Non Sí, é verdade, sí. Quedamos flipados, sí. Viña un pouco cuns aires de grandeza, ¿no? Non sei, pero quedamos flipados co bo de Fabriciano que... Bueno, pois dende que marchou o Viveiro volveu a encauzar a cousa e ao final salvouse a falta de unha xornada con bastante holgura, con 3 triunfos nos últimos 5 partidos, facendo as cousas moi ben, e por que non intentar comezar un bonito proxecto, non? En Cantarrana, lóxicamente vai ser difícil renovar todo este talento sub-23 como Lucas Fanego, como vai ser Adri. moi complicado. Pero bueno, a ver que acontece na bonita zona da Mariña Lucense. A ver se sigue Adrián Benavides ou Benavidez, como é? Non o sei. Benavides. O leonés que chegou despois da destitución de Fabriciano González, veremos se continúa no proxecto do Viveiro do ano que ven, e tamén se de León pode traer alguén para Viveiro, que non están tan lonxe en comparación con outras zonas de Galicia, refiro. Creo que está máis longe que outras zonas de Galicia. Sí. Vive aquí moi para arriba, dende León, igual chegas antes a oeste que para arriba, Eu que suspendía a xeografía. Banda esquerda, por suposto, non pode faltar neste 11. Jeremai Hernández, segunda aparición no 11 galego número 120. Foi a fin de, sen dúbida, do deportivismo, permanencia na Liga Hipertensións. Gustoume porque na infografía puña primeiro obxectivo, como se houvese outro obxectivo máis, que xa pinta moi complicado, porque está a 9 puntos do playoff, quedando 12 en xogo na segunda división. En Riazor, nos videomarcadores, tan pronto rematou o partido... Puña iso. Sí. Primeiro obxectivo. Sí. Claro. E a xente di plan... E o segundo, calé? Renovar a Jeremai, estaría maravilloso. O Fabril, clasificado para o playoff de ascenso, e campeón, o equipo xuvenil que dirixe Miguel Figueira, do grupo primeiro da división de honra xuvenil, xogarán a Copa de Campións saída contra o Tenerife. Segundo, que foi o segundo mellor segundo. O mellor segundo. O segundo mellor segundo. O mellor segundo, O sí. mellor segundo. Por riba do Atlético de Madrid, que era outro posible rival. O Viveiro fixo ben as cousas e non como Compos. Limpou rápido a Fabri, non como con Luisito. Tampouco, creo que durou máis Fabri que Luisito, Outro día había máis de 1000 leoneses en Ourense. Normal, porque... Mira, hai xente agardando a Rocha. Traede xa a Rochiña, di Dani Leo. Xa foi. Os protagonistas foron de primeiros. Isto xa é conversa tal. Despois subímolo a YouTube se queres velo, Dani, se non chegache a tempo. Estuvo guapo, para ver a masterclass de Joel Rocha, que estivo moi ben. Tenerife de por xuvenil, correcto. Bueno, e o de Jeremai, non sei se queres comentar algo en específico, porque foi... Ti estive ali en Riazor. Estive en Riazor, sí. Foi tremendo. Unha máis. Tardou un poquinho en conectarse ao partido. Arbi, non pites ao final, que Jeremai se nos vai. Tardou un poquinho en conectarse ao partido, pero o primeiro gol que fai é un escándalo. Unha borrada. O sea, colla a pelota, marcha de 4, di, que pola dereita non quero ir, que quero ir pola esquerda, recorta para ir para a esquerda, e coa zurda, ao pau longo, dano longueiro, mete... E no penalti, tirado as mil maravillas, exhibición a máis de Jeremai Hernández. Sí que é certo que en algún momento na segunda metade, con moitos espazos para correr, podía pasar un poquinho máis a pelota, porque buscou moito... Quería o hat-trick. Foi unha mágoa non conseguilo, Buscou moito hat-trick. Pero é normal, que é normal, joder, que é moi superior a todos. E cando marchou, lóxicamente, de Riazor co troco,
E desde que o Gil Sanz, pois a xente Marcha seguro este ano que berrando de Jeremai quédate. Marcha seguro este ano que nivel llevedes ou destino. Eu creo que marcha. Falábase do Chelsea, eu creo que marcha que o Depor non ten capacidade para reter a un tipo, iso sí, espero que negocien por 35 millóns que a nova cláusula de Jeremai que non baixe ni medio céntimo, evidentemente, porque ten que, claro, tamén che digo, onde atopa un tipo como Jeremai por 35 millóns de euros ao Depor? Eu creo que en ningún lado. Eu, sinceramente, a día de hoxe, co nivel que demostrou Jeremai na súa primeira temporada en segunda división, creo que en ningún lado. Kevin Sánchez. Oxalá. Ese segue Gil Sanz, que ese é outro tema de debate agora no deportivismo. Tiña que entrar Patiño no 11, vaya 10 minutos. Moi ben, A xente estaba moi alporizada. Moi ben, Patiño, Bueno, te teño que decir que o primeiro balón que tocou mete un pase lamentable. Jeremai, fillo de Sergio, o Rei Paz. Non entendín. Non tampouco. Pero despois fixo unha ruleta moi boa, un taconazo, estaba encantado e xente compañero. Home, claro. Non te xogas Había ganas de verlo. Van gañando 5-1. Pero é como Racing, por que non meten a David Carballo? Mete a David Carballo, queremos ver para meter a Chiqui que lle fai isto sagrada. Bueno, carallo. Sí. Mete os rapaces, dalle continuidade a Diego Gómez que lle deche aí o chance, non sei, na miña opinión, Sí, o mellor hai xente que aínda confía en que o Depor metas en playoff, pero pareceme algo utópico, non sei. Sí, O Celta vendeu a Gabri por máis de 30 e tiña 40 de cláusula, di Jatalim. Non sei, a ver, eu supoño que se lle subiron a cláusula, o bo que fixo o Depor e convencer a Jeremai de non marchar en inverno. Sí. E renovalo, e subirlle a cláusula para que deixe polo menos caixa e peto, entendo, cando marche definitivamente este verán, que é o que digo. O sea, se o Depor chega a ascender, podería haber moitas máis opcións de que Jeremai quedase, senón, e a ver que pasa con Mella, porque Mella tamén non a nivel de Jeremai, pero lesión igual. O ano foi moi bo, entón veremos que acontece o ano que ven, pero Jeremai evidentemente tiña que estar neste 11 galego 120 que vai pechar quen o abriu. Quen abriu o bazo da xornada. Foi o primeiro bazo no 11 galego número 91, primeiro desta tempada, e pecha o 11 galego 120, derradeiro da tempada, Pape Masok na calle por 3, terceira aparición do dianteiro do Atlético Coruña Montañeiros, que lle gañou 0-3 ou 3-0, 0-3 na fieiteira o Cidade Ribeira. E ollo coa tempada do Montañeiros a nivel xeral, Primeiro equipo ascende a terceira federación, Juvenil A mantense en división de honra e logo xa todos os restos, pois non sei se subiron ou baixaron, pero están en esas categorías que tamén me parece un proxecto maravilloso que confía moito na base. Hola, que tal estás, di de Rocky? De Rocky será Pape Galle? Non creo, non? Non creo. Hola, Pape. Igual de Rocky, ponga música aí. Tendes a meu irmán algún día, que aínda non o vin, acaba de cumprir 18 anos e xa leva 5 competicións co primeiro equipo. Xoga no Fabril e agora foi campeón da división de honra xuvenil sendo o capitán. Samu Fernández. Oye, pois apuntamos aí a Samu Fernández. Sí, señor. Sí, señor. Grazas, Dani. Ollo, di Jatalim. Hai que estar pendente desa Copa de Campeóns. Home, claro, por suposto, estaremos. Nos repasos de actualidade estaremos pendentes de todo o fútbol xuvenil. Pois o proxectazo do Montañeiros e así está a loita polo Pichichi, que é un pouco que xoga agora o Montañeiros e o Sigüeiro tamén. Lembremos que o Sigüeiro non pode participar no playoff de ascenso polo descenso do Compos, unha auténtica putada, falando mal e claro, unha auténtica putada po equipo de Becho, porque fixo un auténtico temporadón e os estes rapaces merecían xogar playoff. E a mágoa é que non podían xogar playoff ano pasado, quedando terceiros, porque non existía formato. Claro. Este ano quedas terceiro. 2 terceiros seguidos e tampouco pode xogar playoff. Entón, bueno, pois é unha mágoa. A ver que pasa tamén no tema do convenio, non? Porque isto non teño ni idea, é opinión. É unha putada. Se xogas en terceira federación, que necesidade tes de ter un equipo filial en preferente? Non sei. Creo que sei. Home, pero entendo que o Compos non quererá estar máis dun ano na terceira. Supoño, espero, non sei. Digo eu. No, a ver, eu creo que a máis co ascenso da Unión Deportiva Ourense se sube o galego a playoff vai ter unha categoría bastante light para o que foi a terceira federación. Todo de acordo. Cristian Liñares leva 27 goles, 5 de penalti, Pape Masok na Galle leva 26, 4 de penalti, iso sí, Cristian Liñares 3 partidos menos, temporadón do dianteiro do Sigüeiro, logo xa o seguinte, 14 goles leva Pablo Mourinho e Alberto Freire do Negreira 13 con 5 penaltis. Por que metiches a Pablo? Porque a foto non era tan grande, así. Crees que pode pasar como con Denis na última xornada contra o Fisterra, creo que fora. Sí, meteu 7 para levar o premio da gala de... Por certo, dixo Jatalim que se nos fai un bizum o hermanísimo Samu Fernández entra 100%, o hermanísimo. O sea, hai unha empresa... O subiron en Deportivo Orense o Compos despois lle moito a Liga. Correcto, estou de acordo. Algúna empresa para patrocinar
Calma, Sí, calma. que queres, pero non é o mesmo ter a Unión Deportiva Ourense. Bueno, se non ascende a Arousa, tes o Arousa. Sí, obviamente. Que en canto ao proxecto potente... É o segundo en discordia. Sí. Vale. E se non ascende o Racing Vilalbés? Segundo en discordia. Un chanzo por abaixo. E se non ascenden ni Racing Vilalbés nin Arousa? 2 chanzos por abaixo. O sea, tes 2 proxectos importantes na terceira. Importantes, que non importantísimos. Por suposto. Tamén o Compos entendo que competindo en terceira terá que alixerar soldos e ese tipo de cousas. Supoño. Ou vai competir co equipo de segunda federación en terceira, non o creo. Eso espero. Hai xente de Ourense xa pedindo a Manu Rivas e a Santi de Prado de volta. Espero que non compita o equipo da terceira federación, da segunda federación en terceira. Sabes o que molaba? Dime. Que subiran a todo o Sigüeiro para xogar en terceira. A todo non, pero unha boa parte ben o merecía, porque non puderon xogar este playoff e creo que... Amigo, creo que hai que merecían. contar con bastantes dos que están aí. Home, Xente que marchou. vamos ver xuntos a Goris e Hugo Matos. No, Ti crees que Hugo Matos, co perfil que ten, co desborde que ten, Sí. sí que é certo que non tivo tanta Segue. repercusión en goles e asistencias? segue, Vale, segue. Ti crees que non? non creo. Vale, eu creo que segue. Bueno, pois Pape Galle no partido ante a Cidade de Ribeira marcou 3 goles, 2 deles de penalti, pero é un hat-trick, ten que É un de pechar este penalti 11. repetido. Pero que non o fagas spoiler, pero un deles houve que repetilo, e o amigo Florimón, o porteiro da Cidade de Ribeira, falamos con Paradón, el, falamos con el nunha Nunha sección do contraataque, que un foi auténtico fenómeno. bastante, creo que foi unha das mellores seccións que fixemos. Sí, porque ademais é un tipo moi Espontáneo, natural. Exacto, é moi humano, moi Sí. moi de estar falando con el como se estivera sentado nunha. O Arousa cantos anos vai manter estas inversións? O Arousa estaba morto hai un mes, pero reviviu. Bueno, Sí, é verdade. É verdade. Bueno, pois Flori, o que eu lle chamo Fleton porque é o seu usuario de Instagram, Fleton87, porteiro da Cidade de Ribeira, queixouse en Instagram que fácil é pitar, o línea hoxe tiña presión po ano, pita en segunda B, jaja, de chiste, porque un dos penaltis que marcou Pape houbo que repetilo despois de que o parara o amigo Flori, pois porque estaba adiantado, dicía o liña. Ti antes fora de micro dixeche que sí, Para min sí. eu non o teño claro. Eu non o teño nada claro, verdad? eu creo que se vai. O de hoxe leva tilde, pero polo resto a min a reclamación Leva H, non tiña. Eso. A min o de a reclamación pareceme lógica do amigo Flori, porque non me parece que este adiantado para pararlle este penalti a Pape, que aínda así acabaría marcando cando repetiu, marcou outro de penalti, marcou o terceiro tamén. Así que Pape Galle merece pechar este 11 galego 120 derradeiro da tempada, que quedou así, Antón Vieites. Con Roberto Pazos na portería, Dani Pereiro, Diego Cantero e Rubén Gullón na defensa, Joel Rocha, xogador exalta da xornada, Miguel Román, Lucas Fanego, Juanma Justo, Aldán Naval Lobazo da xornada, Jeremai Hernández e arriba Pape Galle por 3. Temos que falar da preferente norte, que non falamos aínda dela, porque non entrou ningún xogador da preferente norte salvo Pape. O Montañeiros xa estaba ascendido, non había nada en xogo. O Negueira, que gañou ante o Arzúa, goleada, 67 puntos, vai ser segundo xa oficialmente. O Sigüeiro non pode participar no playoff, pero gañou 2-4 ante o Pol. Ante o Pol, sí, ante o Pol. Sofán, 57 puntos. Santiso, 57, xa clasificado para o playoff matemáticamente, pase o que pase. Gañou tamén esta fin de semana o equipo de Fabio, 3-2. Lalín, 55, agora mesmo clasificado tamén matemáticamente para o playoff, es dicir, xa non hai nada en xogo en canto ao playoff. As posicións. Exactamente, salvo as posicións na derradeira xornada. E por abaixo, ollo, porque volvimos gafar a un equipo. A semana pasada metimos a Jesús Gabarre no 11 galego como xogador exalta, no Galicia Mugardos, que perdeu esta fin de semana ante o Ribadeo con gol de Xavi Iriarte, que acariñou entrar neste 11. Así que o Ribadeo queda con 34 puntos, mesmos que o Galicia Mugardos, 35 o Val, 37 o Lemos. Así está a cousa na preferente Moito en xogo, norte. Non fixeche a verás ni nada, non? Non traballache. É que son 4 equipos, somos demasiados. Viste o gol do Lemos en Escairón? Non o vimos? Eu non o vi. Pero sabemos o crossback que hai entre Lemos e Escairón, de Óscar Moure comezou a tempada de estrador relativo a Escairón e agora mesmo director deportivo do Lemos ou algo así, non? Algo así era, sí. Bueno. Nada, Golazo de Adri Armesto, por certo. Sí. Extremo dereito. Non sei se foi golazo ou non, pero nos destacados pois sin golazo. Vale. Da un paso adiante, este ou non é acusatorio. Non o entendo.
Ángel dixo dá un paso adiante, este ou non é acusatorio. Vistes o gol do Lemos en Escairón? Quen credes que subirá dos que están agora mesmo en playoff da Preferente Norte, contando que o Sigo podería subir? O Sigo non pode subir, así que para min os máis fortes, os que están máis arriba. Eu antes facía contas con Antón. Negreira, Sofán e Santirso en playoff, sobre todo Santirso, para min xa levo dicindo toda a tempada, xogar un playoff no Monte de Abegondo, a ida ou a volta, para min é jodido de carallo, porque ten o equipo de Fabio moi traballado ese campo e sabe moi ben como xogar nel. E despois o Lalín, que se meteu tamén, home, por proxecto e por equipo, pois ten que estar aí pelexando, non sei... Eu vexo as eliminatorias moi igualadas, no senso de que agora mesmo é un Celtic Lalín, que para min é unha final anticipada e que é a mellor... vale, Di Ángel polo porteiro que lle mandaron repetir, vale, correcto, perdón... Que a mellor eliminatoria, unha final anticipada, é tremenda. Agora mesmo sería Celtic Lalín... Correcto. Que máis? Sofán Beluso, que é terceiro. Atios... non, perdón. Sofán... Claro, Sofán Atios. O Sofán é terceiro. Claro, Sofán Atios, Santirso Beluso e Negreira Cambados. Creo que son as 4 moi igualadas, e creo que a circunstancia que se dá é que as eliminatorias segundos, quintos son máis, digamos, as finais antes de tempo. Quero decir que creo que son os 4 mellores equipos. No Lalín Céltica comprocho, para min o Negreira, home, hai que verlo despois, porque non xogaron evidentemente en toda a tempada, pero para min o Negreira é superior ao Xuventude de Cambados. Sabes que vai pasar, non? Clip, cando Cambados gañe o Negreira, sacarán captura. Como era? Fica como... Piche que lle están metendo agora, non vale furar. Me están metendo cera, Sí. Pero están guapos os playoffs. Está moi guapo. Vamos a pasar en grande. E logo como cruzan? Pois mira, dous cadros. Sí, é como de primeira federación, non sei. Sei que o cuarto do grupo norte, o do grupo primeiro, o cuarto, o sea, o quinto, porque o terceiro está seguro que non conta, que é un crossback tremendo, non cruza co Celtic. Que é do que está preocupado algún polo grupo norte. Por qué? No, por nada. Por saber, non? Sí. Vale. Pois así quedará 11, imos cos destacados da xornada, non hai vídeos, así que se quedamos nesta escena. Dalle Antón, quen máis acariñou entrar neste 11 galego? A ver, hai moito, Sí. A exhibición de Iago Aspas Juncal no tremendo. Bernabéu, en apenas 15 minutos nun Celta que continúan postos europeos, malia derrota por 3-2. Na segunda división, partidazo, ademais de Jeremai, de Zacaría da Churi, a pique se estivo tamén de facer un hat-trick. Na primeira federación, Pascu no Arenteiro, para min foi o mellor, e tamén falaronnos maravillas de Jaume Cuellar. No empate 1-1 ante o Zamora. Na segunda federación, Ferreiro, Garrido e Darío Germil no Fabril 3, Ximnástica de Torrelavega 0. E Tiago Rodríguez, que golazo marcou. Que chirlo, Xuntamente con David Álvarez no Rayo Cantabria 1, Bergantiños 2. Na terceira federación, Iago García Escolar e Mario Romero no Somozas 0, Boiro 2. E o debut de Abel Escandón, futbolista cadete de 15 anos, que xogou máis de 20 minutos no Viveiro Betanzos. Ollo, Na preferente grupo primeiro, gol partita de Adri Armesto, no Escairón 0, Lemos 1. Joel Lagares na clara vitoria da Nogueira por 4-0 a Arzúa. E goles partita de Alex Fernández no Oval 1, Paio Saco 0. E Xavier Iarte no Galicia de Mugardos 0, Ribadeo 1. Goles importantísimos nesa loita pola permanencia. Ademais, preferente grupo 2, 2 goles de Guille Blanco para o Celtic 2 Choco 1, e que o Celtic teña esa minúscula posibilidade na derradeira xornada. Claro, que non podes dicir que non hai ninguna opción de que gañe o Matamá e agora decir algo diferente a minúscula. Pero xa está apuntado de minúscula. Claro, minúscula opción. Que tío. Jairo López no Pontevedra B4 a Lantina Matamá 1, marcou 2 goles, o de Jairo. Diego Hernández, falábalo antes, marcou o mércores e marcou tamén o domingo no Cultural Areas 0, Cambados 1. E no grupo primeiro da Primeira Galicia, as paradas de Álvaro Barato no Victoria, que depende de sí para ascender na última xornada. Aí xoga Miguel Mandallo. Correcto. Sí, e tamén o irmán. Tamén o irmán de Miguel Mandallo? Sí, creo que Iván Mandallo. Non sabía. E que vin antes o acto para... Álvaro Barato, para apuntar de Álvaro Barato. Xa estabas pensando no chiste fácil, ¿no? Sí, 1-1 diante do Orilla Mar, nos campos da Torre de Coruña. Pode ascender o Vitoria, ten que gañar, xoga contra o terceiro clasificado, que a súa vez xoga o playoff contra Orilla Mar. Bueno, tremendo. Porteiro caro, Álvaro Barato, O domingo ás 12 facedes conexións que a preferente na radio. Non o sei. Non vou estar, así que non creo. No. O domingo eu
pretendo estar na lomba. Ás 12. Primeiro en Figa que bola. Non, primeiro non. Salvación do Deiro. Grandés. É verdad, Sergio Paz do Deiro, gol e asistencia para sellar a permanencia. Sabes o que pasa? No, pero digo ben, para que lle mande o clip, por lo menos. E tamén, segunda federación, Ollo. segunda futbol. A ver, no. Vamos, venga, outra vez, E va. por último, segunda Sí. futbol. Ollo. Grupo de Pontevedra, Sí. que será o grupo 4, creo. Sí. Sergio Paz no Deiro, gol e asistencia para pechar a permanencia Ole aí. nun tramo final brutal do Deiro, con 2 triunfos consecutivos a semana pasada coa remonta in extremis, esta semana co gol e asistencia de Sergio E Paz. sabemos cantos minutos xogou Ángel Aca Memphis ou non sabemos? Non o sei, pero Pero poucos, non? pero non me digas cantos creo que xogou, vale? Menos de 10, non? Menos de 10, debeu xogar menos de 10. Entras ás 2 o domingo, Anxo. As 3, non? Non xoga ningún galego No. do fútbol profesional ás 2, así que entendo que entro ás 3. Ja, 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 ríese Ángel. Pois xa está. 10 minutiños, 10 minutiños, bueno. Xogador de equipo, xogador de club, membro da directiva, bastante fai ali polo Deiro, amigo Sí, Ángel sí, Martínez. Iso é verdad. E ademais, Vale, por fin foi agora. el delegado sí que confía nel. O delegado do Deiro? Entendo que sí. Quen é o delegado do Deiro? Non sei. Eu tampouco. Dicía que... Correcto, vale, perfecto, correcto. Que tivemos en Galicia moitas festas polo... Vaya faltada, Ángel. Ah, mira, aí está Sergio Paz. Aí está Sergio Paz, claro que mencionado sí. por fin despois de 2 semanas pedindo Un aí gran que... asistente, claro que Claro que sí, sí, claro que Sergio sí. Paz, xogador caro. Habría algo que ver o barato. gol, pero bueno. Na primeira Galicia de Vigo que está milagrosa cando volve o grupo de Lugo. Está milagrosa na primeira Galicia de Vigo. Perdón. Sí, por cercanía, había moitos lucenses, e hubo que repartirlos. É verdad, había que gravar un programa no noso campo ou que? Pois non era mala ali a Deiro a Imos facer aí algo. cando fagades aí alguma cousa guapa, 5. cousa bonita. 5. 5 de Vigo. Sí. No, ese de Pontevedra. É o de Deiro. É o do Deiro. No que ese na segunda. Non, non é o de Deiro. Ese está en segunda, como vai ser o do Deiro, joder? Segunda Galicia, Eu quedo cerca de Deiro, instalacións de ultimísima xeración. que estamos a buscar? Primeira Galicia de Vigo, Sí, milagroso. 6, claro. O Tide, que ascendeu. A ver, Milagrosa, 36 puntos, 15º clasificado. Pois igual descende. Un por riba do Arenteiro B. A Erizana, de Lidenigrán, Tamén está en Teiro B, que tampouco pinta moito. Mima, tremendo, Vaya mistura máis rara fixeron, Sí, home, supoño Tui, Milagrosa, Vigo... Eu supoño que o ano que ven habrá que repartir algo mellor. Digo eu. Os equipos. Xa é a segunda vez que imos a facer este invento. O sea, sí. Dichosos eran os inventos. Dichosos. Dicía que en Galicia houve moitas festas polo ascenso, máis alado... Non ascendeu ninguén máis esta fin de semana. Nin en terceira, nin en preferente, nin en ningún lado. Simplemente houve festas polo ascenso, que... Máis alá da festa. Máis alá das festas que hai. Claro. Porque hubo festas en Ferrol, por certo. Sí. En plan, festas xa verbenas de verán. Sí. Sí. E por que o sabes? Porque fun a comer a Ferrol coa miña familia, as miñas primas adolescentes querían marchar de festa. Ao combo dominicano. Non sei quen estaba. Parece Noia, creo. Parabéns o Tide de Tui polo seu ascenso a preferente, a ese de Burela 17 anos despois e tamén o Dumbría, 3 equipos que ascenderon esta fin de semana o preferente e ademais a preferente. E ademais temos máis ascensos. Sí, porque o CC de Queixas ascendeu a Primeira Galicia, como tamén fixeron o Francelos FC e o Meirás. Así que moitos parabéns para todos eles, tamén a as Celtas que logrou o ascenso de categoría e hoxe os adestradores non votades porque estes son as nosas opcións. Manuel Pablo por un temporadón que o Fabril e clasificado ao playoff de ascenso a Primeira Federación e Vicky Vázquez porque na primeira temporada das Celtas logra o ascenso, iso sí, hai que dicilo todo, como segundas, porque o primeiro foi o Deportivo Abanca B, foi campeón, o equipo filial do Deportivo. O ano que ven habrá que cubrir esa categoría, non? Esa é segunda da federación xa. O ano que ven temos Atlético Vilalonga, temos as Celtas, temos Deportivo Abanca B e temos o Depor na Liga F, así que 4 equipos femeninos para entrar no 11 galego. Sí, Vin que esta fin de o Brollón se gaña sobre a Primeira Galicia. Ao final gañou o partido aquel que falarades na radio do fallo do árbitro no penalti. Domingo a Lomba, di Sergiño Paz. Aí estaremos. sobre o Atlético Vilalonga hai que dicir, hai que destacar, hai que as Catarinas. falar das Catarinas, Catarina Machado e Catarina Gómez que se Dúas lendas do club. retiran Sí, señor. nesta xornada despois de 6 anos defendendo o Atlético Vilalonga, incluso soñando cun ascenso como foi ano pasado a... Con Cris Oreiro. Sí, Queres saber como quedaron as accións a balón parado da Liga F?
Nunca viches en tweet de Cris Oreiro? No. Subeo todas as xornadas, fai un repaso das seccións a balón parado da Liga F. Faime graza como o publicita, en plan, queres saber como quedaron as seccións a balón parado da Liga F? A entonación, dirías, non? Non, porque non, a entonación poño eu, porque poña ela só escribe a mensaxe. Pero sí, o playoff ese de ascenso que foi unha mágoa, porque aquel partido tiveron Co Atlético Baleares, que sí. non Ceuceo tiñan que gañar para meterse nese playoff. Sí. Ben xente de Cangas, teremos ali a prensa Martínez máis eu. Sí, señor. Supoño que Sergiño sí, non? Ali estaremos. Sí, que era xente Pois... de Cangas. Sí. Podemos confirmar que vai ir xente de Cangas? Vai xente de Cangas, seguro. Seguro. O Sardoma xogou playoff, dije a Talim. Pois Sí. mira, igual temos o Sardoma tamén na Pero é moi segunda difícil, federación. porque xoga cruzase con xente boa de outros grupos, pero bueno. Con xente boa ali, esa xente boa ali. E tamén temos que ensinar o... A ver se non quito o cable do wifi. O setup, non? Para ensinar as bufandiñas. Bota para lá un pouco. A ver, a jarda. Me salgo de plano, niño. A jarda. Niño, me salgo de plano. A bufanda do Atlético Vilalonga. Atlético Vilalonga non é. A dislexia está ben. Do Vilalonga, sentimento celeste, grazas a Adrián por darlle a Antón, xa está aquí no setup, moitas grazas. E tamén temos a camisola vintage que nos deu un Peón do Atlético Coruña Montañeiros. E a bufanda encántame. E a bufanda. Este color lila, algo gastado, lila roto, poderíase chamar. Sí, Falta unha bufanda do Deiro aí atrás, pois xa está. Bueno, pois veña. Non vou dicir a dirección públicamente, pero ti escríbeme por privado e eu doucha, non hai Estive a problema. piques de traercha do Portonovo que está... Pasa que xa non me queda biombo, macho. Sí, aquí temos que ir temos que falar de cosas este verano. Sí. Porque hai que montar algo. O sea, estamos dicindo que fica como non dá de comer e queres ir a un estudio profesional, non? Aquí mira todo isto. Vamos todos á Facultade de Ciencias da Comunicación, como os de non vale fuera, mandamos ali todos os podcasts habidos e por haber. Pero xa se está. facemos na luna, que? Oi, na luna, Ollo na luna, Entre defensa e central, un cubata. Poano regalo a camiseta do ascenso a Primeira Galicia, ollo, Acaban de conseguir a permanencia e xa están pensando en ascender ao ano que ven, Como están estes, E se non lle falas ao micro, creo que non te escoita. Que queres despedir xa? No, que me... perdón. Non entras? Bueno, daquela maneira. Ai, ti dicen de que rompicho cruzado, volviche este un auténtico delicadito, No. Non se te pode tocar o xeonllo. Non era por eso. Nada máis, ou algo máis. 120 onces, tío. 120 onces. Rematamos tempada, tío. Bo traballo. Nunca mentín tanto a cara, Nunca mentín tanto a cara, macho. Nunca mentín tanto a cara, Non me perdín tantos onces esta temporada, ou si? No, 4 ou 5. no. 120 noites de risas, iso é certo. Pasámolo moi ben, moi ben. Jajaja. Algo máis? Vamos a seguir con repaso de actualidade. Sí, o luns que ven... Seguiremos coas risas Por suposto. ata que remate todo. Pero bueno, o esto. repaso de actualidade non sabemos se serán en directo ou se serán grabados. Eso tamén pode ser. No, en directo. Os últimos anos eran grabados. En directo. Bueno, xa veremos. En directo. Xa veremos. Hai que facelos en directo. Xa veremos. En directo. Xa veremos. Se tú hai que preparar. Eu necesito vacacións. Isto leva moito tempo preparalo. Pero non tes que preparar. Directos, joder. Joder. Directos, joder. Que, a ver, unha moneda para el cacahuete ese. Eu se non son directos non veño. Directo, di Joana, claro que sí. Bueno, se hai apoio, a mellor facémolo en directo. Veña, hai que investigar. Que mellor hora que esta? Moitas. Moitas horas. A partir das 6 da mañá entra o Prime de moita xente. Non o sabías eso? Sí. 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 Vale. Amigos, foi un placer. O ano que ven vai a ser o 1133. Sí. O ano que ven hai que darlle unha volta a 11. Vamos a pechar con 150 onces, ano que ven. O ano que ven hai que darlle unha volta, hai que darlle unha volta. Hai que darlle unha volta. Hai que facer que a xente poida como maior participación directa, en plan que eu non teña que montar as cousas no OBS, senón que alguén que este no chat poida dicir, "Oye, mira isto." Sabes? Se poida poñer un Discord ou algo no que a xente teña participación directa de fun o campo de non sei quen e entrevistei ao Gicho da cantina e mira o que me dixo. Queres crear un Discord de Figa Cabola onde a xente meta os vídeos das cousas, das... Claro, e non simplemente en vez de metelo eu en OBS que pasa un traballiño criminal, aquí en directo, meter a pantalla do OBS e reaccionamos ao que nos mande a xente ao Discord. Algo así, algo máis sabes, que a xente poida participar máis. Que non só sexa que nos manden quen debería entrar no 11 galego para que despois ti fagas hija Talim, quen acariñou entrar e só parece que está lendo actas. Pero por que falas agora que algo normativo? Non sei, normativo. Pasa o tipo de Inazuma Eleven de... Fumadita, Sergiño Paz, pasa o que fumas. Sempre directo, Jatalim Tocouche, carisas do chat. Amigos, grazas por estar
aí outra tempada máis. A vindeira semana repaso a actualidade. O xoves escoitámonos no contraataque da Radio Galega como sempre. A que equipo bajaremos esta semana? Seguiremos actualizando todo, por suposto, nas nosas redes sociais. Un millón, Anxo Tato, Antón Vieites e a xente que nos acompaña. Un bico. Vémonos No vindeiro vídeo directo de Fica coa bola.